Xa está. Bueno, moi bons días a todos. Vamos dar comenzo ao pleno ordinario deste mes. Dúas cousas. Como saben, estamos ultimando o tema do funcionamento do CIS. Entón citaronme para unha reunión en Santiago e vou abandonar o pleno en canto que me faga falta o tempo para ir para lá. Quedará o presidente Maripaz. Logo tamén decirlles que logo despois tamén hai as medallas estas de Castelao, as medallas Castelao hoxe, e igual me acerco ali se me dá tempo, igual me acerco a dar medallas Castelao, pero realmente o que estamos é cerrando algúns flecos do CIS que obviamente cando se pon un edificio desa magnitud a funcionar, pois hai certos axustes que hai que tomar, porque aínda que o edificio é un edificio grande, tal, pois xa hai quen quere dicir que é insuficiente. Home, si pode ser insuficiente, tamén podemos dicir que o Concello da Liña é insuficiente. Entón, como xa eu vexo por onde van as historias, o que quero é ver a posibilidade de que cando se poña a funcionar, que funcione, que arranque da mellor maneira posible. Por lo tanto, hai certos aspectos, algúns aspectos que temos que tratar, como é o da hemodiálisis, como é o tema das ambulancias e despois como é o tema de algunhas cousas que queremos que, ainda que agora non están no edificio, se poñan no futuro. E, por lo tanto, como temos que pelexar, como queremos pelexar por elas, motivo polo que vou ter esta reunión co xerente e que despois xa vos informarei oportunamente. Aínda están pasando as ocas, aínda faltan as ocas de algunhas cousas, por lo tanto, estamos agora tamén no Brau, que é un momento malo de que hai moita xente que está de vacacións, e a ver como mellor podemos facer para poñelo a funcionar canto antes. Sí. É que solamente é outro aspecto, despois douche a palabra despois. E logo dicir que, a ver, señores do PSOE, a mí non me parece serio que ustedes, porque agora temos aquí un problema, e é que me dice que non hai forma de introducilo no sistema. Outro día ven unha moción vosa ás comisións informativas. Vos dades na prensa o día seguinte que levades a moción de non sei que do archivo. Hoxe cambiádela. Dicir, home, polo menos cambiádea como moi tarde o día da comisión informativa. Eu non digo que non a cambiedes, pero cambiada como moi tarde. Non hai problema, ímos vos aceptar. Pero agora non temos forma de metela no sistema. Entón, cando sexa así, é o que pido a todos os grupos, pero especialmente ao PSOE, que é o que o fixo neste pleno, é que as mocións que veñan á Comisión de Goberno, se as queredes cambiar, perdón, as mocións que veñan a pleno, cando estamos na Comisión Informativa, pedide de cambialas que non hai problema ningún. Eu xa vos dixen que danos igual que metades unha que outra. Inda que na Comisión Informativa este a moción A e logo metades a moción B, non hai problema, porque no pleno xa se convoca a outra. Pero, home, desde a Comisión Informativa o lunes hasta hoxe, que cambiedes a moción, e encima que salga hai 2 días na prensa dicindo non sei que do archivo, é que tampouco podedes andar tanto a salto de mata, porque, obviamente, o normal era rechazárbola. Non la vamos a rechazar. Ahora ben, é o que lle pido a todos os grupos é que o que queira cambiar de moción pode cambiala hasta o día da Comisión Informativa. Porque senón despois o problema témolo nós. Así que, hasta a Comisión Informativa, cambiado, se vai unha que despoñer outra, cero problemas. Pero despois da Comisión Informativa, cando se informe esa moción, salvo causa de fuerza maior, non se pode cambiar. Rafa. Espera. Dúas cousas. Con respecto a isto último que se está dicindo, eu creo que hai que facer o que diga o regulamento do pleno. Se o regulamento permite, despois de que se haxan as comisións, como foi sempre, en tempo e forma, pouco hai que decir, aínda que para que funcione mellor todo, pois o lóxico é o que dis. Estamos de acordo. Punto 2. Outro día tive unha reunión con médicos que me falaron dos cambios da área sanitaria e todo isto pode ser en público, non ten máis importancia, sobre o desastre de xestión da persoa que saliu, que non a quero nombrar, pero entendo que o CIS, co tempo de retraso que leva unha obra importante, parece o monasterio do Escorial, a mí pareceme moi a caída da reunión, faltaría máis, pero entendo que hai un problema de planificación por parte da Consellería, non digo do Concello, que o Concello está ao marxe, da Consellería a este respecto, de que a estas alturas, co edificio rematado, os equipos entrando, que aínda non se saiba como vai cada cousa, donde tal, moi serio non parece.
insisto que o Concello non ten culpa desto, que o marxen e que o lóxico que o alcalde negocie para que quede o mellor posible e o antes posible. Pero digamos que o CIS non foi feito a salto de mata, que foi firmado xa no ano 2019 e estamos no verán de 2024. Ben, vostedes saben que a min gustame facer as cousas razonablemente tranquilo, se é posible. Entón, a ver, un edificio deste nivel, cando van cambiar, esperemos que cambien moitas cousas, o que pasa é que vai levar un tempo, pero esperemos en que vai haber uns cambios significativos importantes para a LIN, e que son ventaxas para a LIN, como foi no seu momento ADO e hemodiálisis. Entón, todo isto hai que metelo, porque, é certo que hai un equipo totalmente novo na Consellería. A Consellería cambiou de arriba a baixo, o sea, non é que cambiou unha dirección xeral, é que cambiou totalmente. Entón, claro, nós tiñamos falado co conselleiro anterior e máis co xerente anterior, ca xerente anterior, o que queríamos para aquí. Estábase facendo posible que poder buscarlle a fórmula de facelo. Ben, obviamente cambia todo o equipo e o equipo non coñece nada do CIS, estáse facendo con el. Eu co conselleiro tuve xa unha reunión, debe haber agora 2 meses, un mes e medio polo menos, tuve unha reunión xa importante con el, por certo, moi ben. Co xerente xa tuve outra reunión tamén, e moi ben tamén, teño que dicir que ben. Polo menos, o importante é que a filosofía coincidimos. Que ocorre? O problema é a idoneidade de poñer unha cousa nun sitio ou noutra. A mí, o que, desde logo, o que me gustaría que cando arranco o edificio, que arrancara funcionando todo perfectamente, porque hai un dito que di que a gata, é un dito galego que di que a gata co apuro para os fillos cejos. Eso é mentira, pero sabedes que os gatos abren os ollos ao cabo dunha semana, se mal non recordo. Entón, vamos ir, o xerente díxome nesta semana que aínda estánlle pasando as ocas a algunha parte eléctrica do sistema. Entón, porque ali dentro do edificio vai un trafo, pero despois ten seccións, non? Entón, obviamente, poñernos como ao mellor quería alguén a inaugurar eso, a poñelo para xa, cando aínda está arreglándose, pois obviamente a min eso non me gusta. Por que? Porque imagínate que o posa funcionar o primeiro día e xa che dá un fallo de energía eléctrica. Entón dirán, vaya edificio que fixeron. Por vernas das festas? Pois tampouco é tan mala idea. Non, pero por vernas das festas non creo. Eu supoño que, si facíamos sempre unha inauguración, oye, pois ao mellor había que retomalo, pero non é o caso. Isto vaise poñer, cando este funcionando todo perfectamente, vaise poñer. E se coincide o vernas das festas, coincide o vernas das festas, pero non creo. Non creo, eu espero, pero non me gusta poñer fechas. Pode ser antes ou despois das festas. O mellor é despois das festas. Pero, si pode ser antes, pero o que quero é que, eu que lle pido á sanidade é que, cando poñan o pistoletazo de salida, que este todo en perfecto estado de revista. E se lle leva máis, que lle leve máis. E se lle leva menos, que lle leve menos. Paco. Sí, bueno, outra vez máis, pero xa ao empezar un pleno están admitindo outro novo retraso na apertura do CIS. Eu creo que van 60 anuncios de cando iba a abrir, e agora mesmo acaban de desmentirse a si mesmos sobre hai 15 días de como iba a abrir. Desde logo, estes días estiveron ali o persoal do Centro de Saúde vendo e marcharon dali asustados na súa gran maioría. Asustados? Sí, asustados porque incluso chega ao extremo de que non teñen nin consultas para todos os médicos. Polo tanto, asustados. Paco, ese é un tema que vai non arreglar a sanidade, non vamos a arreglar desde o Concello. No, home, ven que se apuntan os tantos e, polo tanto, tamén as responsabilidades. Entón, mire, eu creo que é un cachondeo do CIS e o que se está demostrando é que iso vai ser un traslado de ubicación. Polo tanto, home, eu creo que xa está ben neste tema, non? Polo tanto, creo que teñen que ser bastante máis serios, dotalos de contido CIS e, home, deixen de dar datas de inauguración cando levan máis de 4 anos de retraso sobre ele e poñano a funcionar en condicións.
Moitas gracias, señor Velariño. Mire, eu o que lle digo é que cando empezamos unha obra, eu nunca poño a data de inauguración, nin a vou poñer. A miña xa longa e dilatada experiencia política, pois non puño data. Outra cousa é que digo que me gustaría para tal fecha, pero eu nunca poño data, porque sei que as datas se poden incumplir. Lembrome, cando se empezou o edificio medio rural, pois o conselleiro dixo que o medio rural que se acabaría para tal fecha. E eu, nada máis tocarme a intervención, xa dixen, aseguro ao conselleiro que para tal fecha non vai estar, porque é imposible, porque esas son as fechas do programa, pero non as que se van cumplir, porque os edificios teñen todos bastantes problemas. E mire, señor Vilariño, vostedes están convencidos de que a sanidade é unha ferramenta de uso político, porque a sanidade, aínda que lle metas o orzamento inteiro da Xunta de Galicia, pode resultar insuficiente. Entón, como vostedes saben que non hai financiación para todo, porque non hai ninguna comunidade autónoma ni en ningún sitio do mundo, pois resulta, porque temos unha sanidade moi boa e pagada cos cartos de todos, o Bloque pois sempre ten a manía de que a sanidade mal, porque para coller aquela xente, por favor, podíasme deixar falar, a xente de que a sanidade está mal. E mira, a sanidade pode estar mellor, claro que pode estar mellor, pero tan mal non está. En Lalín estamos mellorando cualitativamente e cuantitativamente moito na sanidade. Aí está o CIS, que é unha inversión histórica. Poñeranlle pega, sí. Eu xa sei que agora os do Bloque xa van a dicir que non ves, que xa non chegan nin os despachos. Bueno, vale, moi ben. O meu can pillou unha mosca. Pero, por favor, sexamos serios. Mira que non houve unha mellora importante en sanidade. Puxose a funcionar, que a xente que o utiliza está encantado, e van a incrementar, por certo, eleva unha oficina ali tamén, por certo, no CIS, puxose, como se chama, puxose hemodiálisis, non se mellorou nada en sanidade en Lalín, pero vostedes queren empeñarse que agora que podemos sacar peito porque traballouse ben, pois resulta que, a ver, xa dicir que de entrada, que iso que está mal, que é insuficiente, que é tal. Oiga, mire, o ambulatorio que temos ahora mesmo, este edificio é 3 veces o anterior. Home, se collen neso, collerán no novo, digo eu. A decir, a mí que me veñan, home, pero Concho, no, pero a ver, pero quero dicir que é un tema de planificación e que a Xunta ten que arreglar ese tema. Por iso digo eu que o que quero é que se arreglen todos os flecos e que máis dá inauguralo agora que mañá. O importante é que cando arranque que este ben, punto. Cando arranque que este ben. E, señor Vilariño, a sanidade en Lalín fíxose un esforzo importante e vai haber un antes e un despois do funcionamento do CIS. O que pasa é que o CIS non vai lucir hasta dentro de 3 ou 4 anos cando teña implementadas todas as especialidades. Porque eu xa lle digo, o obxectivo do goberno de Lalín é que o CIS sexa un hospital de día, que funcione como un hospital comarcal sin camas, porque as camas é sin quirófanos, porque ese é un erro. Por certo, algúns médicos, que algúns de vos conocédelos, están me dicindo a min que eso debía ser o modelo de Galicia. Por qué? Porque o que non podes ter é de todo en todos os sitios. Non é normal que algún hospital comarcal por aí que teña 7 ou 8 quirófanos, que despois non ten médicos para eles. E non é normal que nalgún hospital comarcal a xente queira de remanguille que o vayan a operar despois ao provincial. Para iso é mellor ter os vos funcionando ben, vos accesos, boas comunicacións, e que funcione o mellor posible. E nós aí eu creo que estamos no camiño adecuado. Polo tanto, tranquilos que vais a fazer un esforzo grande en cardioloxía, que xa temos o ok, vais a fazer un acceso grande en moitas especialidades que son vitales para Lalín, que somos un pobo cunha poboación bastante envellecida, por desgracia, e aquí imos moito a Santiago, e todo o que evitemos de ir a Santiago é un logro. Os preoperatorios, as probas de anestesia, todo eso, se tuvestes algún familiar que tuvestes que ir con el, vedes a lata que é, pois eso todo vais a poder facer en Lalín. Desde o minuto 1, non. Porque, por exemplo, para fazer as probas de anestesia, que é algo que me dixeron que van facer, teñen que dotar isto dun anestesista para vir fazer a prueba. Entón, vais a facer xa? Non, pero vais a facer pronto? Sí. E aquilo, o objetivo é, xa digo, é que funcione como un hospital de día. Eu sei que para funcionar como un hospital de día, que non fai falta unha resonancia, é un TAC. Pois estou loitando por el. Independentemente de que aquí, na privada, tamén hai algún STAC, algunha resonancia, que o ideal, ou foi o que pedín, que entrara no sistema para poder
baixar a lista de espera e a xente que vai facer resonancias que as poida facer aquí en Lalín na privada como se están facendo en Santiago, pois na Rosaleda. Entón, iso tamén se está estudiando e vaise facer, supoño. Por lo tanto, aquí o que se trata é que dar un servicio comarcal que ahora mismo non hai nin municipal nin comarcal. Así que, Paco, eu entendo que se parezca que ao mellor quitamos demasiado peito e que nos queira decir que tal, pero dille a esas persoas que teste infiltradas ali no ambulatorio, dille que se tranquilicen un pouco, que se relaxen, que non pasa nada, que se está facendo un esforzo grande e que vai quedar moito mellor de como estaba. Oye, gustaríalle mellor? Sí, pero vai quedar moito mellor. Ben. Venga, acaba. Mire, que diga que o tema da sanidade, que non hai cartos que chegue, é unha falsedade, porque... Bueno. Non, eu remito os datos da Xunta, os datos públicos da Xunta do seu partido. Deixaron 92 millóns sin executar do orzamento do ano pasado, vale? Entón, non teñen nin a capacidade de gastar... Iso que o diga, iso non é real, iso ti sábelo perfectamente. Bueno, eu non lle cortei. Eu se me dice outra persona... Eu non lle cortei, de verdade, a mí se me deixa falar. Son os datos da Xunta. Segundo, Galiza é a comunidade que menos invirte en sanidade de todo o Estado. Por lo tanto, tamén hai outra gran diferencia. Cochina mentira. Claro, tamén é mentira. Bueno, pois nada. Os xornalistas son os mentirosos. Sí, é así. Claro, ahora xa fala a 5 anos. A 5 anos o qué? A 5 anos que vai estar funcionando en plenitude de condicións. Nós queremos un hospital de día. Foi o que dixo vostede, por favor, remítome o que tal. E, home, non saquen peito. O centro de saúde está apuntalado. É que era o que faltaba, que non fixaran un novo, É que, a ver, hasta aí podíamos chegar. E, claro, di dos médicos. Tamén prometeron unha campaña electoral con dúas narices poñer pediatría polas tardes e non hai pediatría polas tardes. Por lo tanto, eu creo que hai que ser bastante máis serios. Mire, o CIS en Lalín é un antes e un despois na sanidade. Eso é certo. Na comarca. Diga vostede o que diga. É que quede cousas por facer, sin duda quedarán sempre, pero que vamos a ter unha mellora importantísima, cuantitativa, cualitativa en sanidade para a comarca do Deza é algo que non necesita demostración. Pero se estamos sin médicos, seguiremos estando, non se vai arreglar doxe para mañá, por eso, que para que isto funcione como hospital de día hai que dotar máis plazas no chus. Ao longo do día estamos sin médicos. Como poden vostedes dicir que van sacar peito? Bueno, venga, non o vamos a arreglar vostede a máis eu. Terá que arreglar a Xunta de Galicia, que é quen é responsable. Eu que lle digo é pola parte que me toca, eu estou facendo os deberes, Lalín está facendo os deberes, e o Concello de Lalín é dos que máis colabora. E se non mire como está Cangas, que iba no mesmo carro que a nós. Cangas ainda non lle deron o solar. Non se preocupe que nós temos solucións para case todo. Xa lle buscaremos solución. Xa o dixen, pero sabe unha cousa? Nós cando, e vostedes, cando se expropiou ese terreo, parecíanos moi grande, verdad? A todos. E parecía que dá. Pero que ocorre? Que o proxecto meteu moita jardinería e cargouse moitas plazas de aparcamento, claro, pero ou unha cousa ou outra. Pero tranquilo que nós vamos buscar unha solución provisional e logo despois hai que coller máis no agro, hai que coller máis terreno para poder ampliar o aparcamento para baixo. Son consciente, por eso estamos traballando. Está montando un plan o concelleiro de tráfico para está montando un plan para poder, obviamente, temos que poñer uns aparcamentos provisionales en algún sitio claro que se vai montar algo de follón no aparcamento porque ali non collen máis que 70 ou 80 coches. Non, o do persoal si van a coller, pero fora dali. Vale? É igual que mar lle dá, un tipo que vai estar ali todo o día, tamén igual pon pegas por andar 100 metros, porque aquí somos tan estupendos que igual pon pega por andar 40 ou 50 metros, porque aquí queremos coller o coche e metelo no sitio onde... Pero por favor,
Pero se non ten nin o chus. Cando se inaugurou o chus, ainda hoxe non ten onde estacionar o chus. A ver, mire, se lle queren poñer pegas, poñanlle as pegas que queiran. Pero é absolutamente mentira. Non se preocupen que este é un antes e un despois. Vai nos levar un tempo. Nós temos que conseguir aínda máis terreos e temos que fazer máis aparcamentos. Pero cando isto vai funcionar como un hospital de día, máis pronto que tarde, que ocorre? Que, lóxicamente, fan falta máis médicos. E os médicos ten que dotalos o chus. E teñen que estar no chus para poder vir a Lalín un día, 2 ou 3 a semana. E iso significa que teñen que telos. Que agora mesmo non hai médicos, e vostedes sábenos. E sabe unha cousa? Que o Ministerio do momento non autorizou máis mir, non se autoriza. E sabe quen autoriza iso? O Ministerio. Pero o aparcamento, o problema foi meterlle tanto xardís, pero que queres? No proxecto non intervimos. Meteronlle demasiado xardín e cargaronse o aparcamento. A parcela era bastante grande, pero... O que? Pero a ver, Paco, pero... Pois será culpa do chachachá, digo eu, porque outra cousa... Porque vamos a ver... A ver... A ver, no, vamos a ver. Vamos a ver. Resulta que o Concello expropia 15.000 metros para un centro, que non sabemos naquel momento, aquela expropiación fixémola nós. Non sabíamos ni cada... Desde a Xunta, pedíannos 10.000 metros. Perdón, desde a Xunta pedíamos 10.000 metros. Desde a Xunta pedíanos 10.000 metros. E nós, xa, contando que as cousas hai que fazer as palmedras, fomos a 15.000. Expropiamos e o conveniamos 15.000 metros. O sea, démoslle 5.000 máis do que nos pedían. E despois, oye, nós íbamos sobrados para fazer un edificio, pero non sabíamos que tipo de edificio iban facer, porque non se pode saber antes de encargalo. E despois, resulta claro que lle meten demasiada xardinería, pero afortunadamente o plan xeral prevé posible ampliación da zona e non vai haber moito problema para ampliar a zona. En teoría non debería habelo. Que ocorre? Que hai que fazer os trámites e iso, pois, bueno, sabe que andar no planeamento leva un tempo, pero nós hasta agora demostramos que andábamos no planeamento e que o facíamos sin problema. E creo que hasta agora fixámoslo. Así que non haxa aparcamentos. Hombre, que non haxa aparcamentos, mire, casi todos os centros que se puxeron a funcionar, eu atreviré a dicir que en toda España quedaronlle ridículos os aparcamentos, porque sempre ven máis xente da conta. Que ocorre? Que nós agora vamos buscar uns aparcamentos provisionales para que poidan aparcar. Imagínate, agora mesmo andamos na procura de que os que traballen ali que poidan aparcar ali nunha leira park, ou como lle chamemos, ou máis cerca, para que deixarlle aos usuarios os aparcamentos todos. E despois a nosa idea é alargar para baixo, cambiar o helipuerto de sitio, poñer o helipuerto nun sitio máis visible e máis lexos das casas e meter máis aparcamento. E iso é o que habrá que facer, esa é unha labor que ten que fazer obviamente o Concello e a Xunta terá que facer a súa parte. Por cobrar. No, pero nós estamos falando de Leiras Park sin cobro, Ben, vamos alá. Vamos a co punto 1. O punto 1 é a aprobación da acta da sesión anterior. Hai algunha alegación á mesma? Non hai ninguna alegación. Votamos entón, por favor. Votamos a acta. Mario, non me sale o teu. Vea, ahora xa está. 21 votos emitidos, 21 sí, apróbase por unanimidade. Imos co punto 2, decretos da alcaldía, dar conto pleno, ten a palabra o señor... Espera, deixame que garde isto, que non xe podo dar a palabra, mentre non desconecte isto. Vai un pouco lento o sistema. Debe andar o bloque aí fedellando. Ahora va. Moi ben. Imos co punto 2. Decreto da alcaldía, ten a palabra o señor secretario. Sí. Bos días. O señor alcalde presidente dá conta da relación de decretos que dictou desde a data da anterior convocatoria da sesión plenaria do mes de maio ata a data da convocatoria desta sesión de xuño, que foi o martes. Teñen copia e quedan enterados.
O punto 3, relación de facturas ao pleno, recoñecemento do Estado Social de crédito. É o crédito... Podemos pasar a votalo? Non. Intervención do señor Vilariño. Sí, moi breve. Mire, estamos falando casi de 300.000 euros de facturas que obviamente teñen reparo, polo tanto que non pasaron polos cauces legais, e a gran, casi a metade delas refírese ao que é o SAF, non? Nos volvemos a insistir outra vez máis para cando vai sair o SAF ou cando se vai iniciar, polo menos, a nova licitación, porque, desde logo, aquí o que estamos vendo é que unha empresa sin contrato sigue prestando servicio a uns prezos que, desde logo, son os que lle dá a gaña, bueno, que os pactaron con vostedes, pero que non podería, vamos, esgotouse o que dita a prestación, e creo que tempo tiveron para que esta nova licitación, como vostedes queren facer co SAF, pois vaya collendo forma, non? E non nos veñan aquí casi 150.000 euros de pago á empresa do SAF. Perdón? Un pouco máis, claro. E que máis xa yo preguntei no anterior pleno. Bien. En breve. Ben, Paco, a historia esa, o máis gordo, obviamente, é o SAF, pero o SAF, eres consciente perfectamente do que pase. Nós estamos preparando o pliego, que non é un pliego fácil, ben o sabes, e queríamoslo ter ao pleno de xullo. Parece que non damos por as vacacións tamén do persoal, etc. Entón, probablemente veña ao pleno de agosto. A nosa idea é ter o pliego para sacarlo no pleno de agosto. Porque o de xullo non dá habido. Porque o de xullo non dá habido, non, interventora? Vale. Pois entón, cando veña Mari Carmen, eu creo que o pleno de agosto, cando veña Mari Carmen. Este darlle vacacións ao persoal, de verdade. Darlle vacacións? É unha broma. Ben, pasamos a votalo entón. En contra ou abstención? Dios, desde que estás no Parlamento estás dun burócrata mucho. Estou hecho aquí, esta carpeta. Votos emitidos 21, a favor 12, non ningún e 9 abstencións da oposición. Establecemento e regulación de precio público por os servicios de piscina exteriores municipais. Ten a palabra o concelleiro de Deportes, Avelino Souto. Bos días a todos. Pois, como saben, traise para a aprobación restablecer o precio público pola prestación dos servicios das piscinas municipais. Eu, decirlles que esta decisión que se adopta foi principalmente motivada, vostedes van a estar de acordo comigo, ainda que non o recoñeza, foi motivada pola petición de certas familias de Lalín que nos viñeron a ver e nos pediron que se restablecera este prezo público, basicamente por un tema de control da piscina. Como saben, no seu momento, nos anos que estuvo sin este prezo público, houve certas incidencias e certos descontrois, e tamén por poder controlar un pouquiño máis as entradas e as saídas na piscina, se restablece este prezo público. Como ben saben, e como tiñan vostedes, a recaudación que se fai nos 2 meses polo prezo público é irrisorio. Entón, faise máis por un tema de control, porque ben saben vostedes que tanto no seu goberno como no noso non se recaudan nin 2.000 euros todos os meses de verán, e ademais, todos os usuarios do Lalín Arena, así como cativada de servicios sociais, ten a entrada gratuita. Entón, este prezo público restablecese, como digo, por unha petición de familias de Lalín e para poder establecer un control da piscina e poder ter máis controlado a piscina e, todo o aforo e a xente que está en cada momento na piscina. Moitas gracias. Intervencións? Tes a palabra, Paco. Bueno, eu de verdade... Aquí, pleno tras pleno, desde as eleccións, ven unha subida de algo. Se non é de imposto, é dun precio público, se non é dunha taxa.
Bueno, xa pasamos polo aumento do escandaloso, como lle vai pasar agora a xente do IBI, recuperación plusvalía, recuperación do ICIO, o pleno pasado aprobábamos os campamentos e agora as piscinas. Que cambiou? Eu, e desde o BNG somos totalmente descoñecedores desa petición. Nos, desde logo, non coñecemos en absoluto iso. Si quere estenderse máis na súa explicación, agradézollo, porque aseguro que nós non coñecemos o que está argumentando. Hai outra cuestión. Que cambiou? Pois cambiou que, claro, o ano pasado había eleccións e que este ano non as hai, polo tanto, vostedes o que están en unha carreira cara adiante de cobrar absolutamente por todo debido á situación nefasta na que deixaron as arcas municipais. E máis, eu creo que vostede, creo non, aseguro, vostede outra vez ou minte ou non volver ler o expediente. E ora dirá que non o dixo, pero está grabado. Vostede dixo que non se chega a 2.000 euros de ingresos. E eu digolle que minte ou non leo o expediente, porque no propio expediente pon clarísimamente estimación de ingresos polo cobro de precio público 7.850,50 euros. Eu, de verdade, o mínimo que poden facer vir a esta casa e a este pleno e ler esas cousas. Vale? E aí onde se ve, desde logo, o afán recaudatorio. E nós non nos creemos que, desde logo, isto sexa por un control do da piscina, porque, desde logo, para controlar o tema da piscina non fai falta cobrarlle a xente polo seu uso. Sobre todo, unha piscina que, insisto, ten moitísimas carencias e nós creemos que había que actuar sobre ela e que, insisto, unha vez máis, pois, volven a subirlle a xente a presión fiscal sin que, desde logo, en ningún punto do seu programa electoral aparecera tal cousa. Moitas gracias, pero xa lle explicará a Belino, pero que sí que hai peticións de familias, que yo digo eu, Pois hai peticións de familias porque resulta que se fan grupos que abandan con aquelo e que colonizan aquelo. Pero mire, pero es que por haber non hai, nin para familias numerosas, non hai, nin se especifica... Pero se o precio público de eso é ridículo. Bueno, é que a vostedes lle sobrarán os cartos, pero de verdade que hai familias que igual non se poden permitir ir un segundiño, por favor. Despois contéstaxe, Paco, despois te explicaxe. Claro, digo, non se poden permitir porque ademais... ademais... Perdón, que contesta a Belino, dixen Paco. Digo, porque ademais tampouco separan ou especifican, eu entendo que queren cobrar pola mañá e pola tarde. Eu creo que... Ahora lle explica a Belino. Anxo, ten a palabra. A ti, Alba, ten a palabra. Bueno, bo día a todos e a todas. Fala Belino de restablecer o prezo das piscinas municipais, pero non é que o restablezan, é que o restablecen e o suben. Xustifica o dicindo que foi unha petición de familias de Lalín para controlar o acceso ás piscinas e manter o orde público. E gustaríame saber como vai a facer isto. Vaise a denegar a determinadas persoas, vaise a denegar o acceso a determinados colectivos, non sei como vai a facer isto simplemente por realizar un cobro a todas as persoas, porque ademais non se contempla ninguna bonificación para ningún colectivo. A verdade é que isto non é unha mostra máis do que levan facendo dende fai un pouco máis dun ano, despois da cita electoral municipal, comezaron este mandato subindo os impostos, cando algúns os eliminaran pouco antes das eleccións. Lembramos a subida do IBI, lembramos que impuxeron taxas que ata o momento non existían ou recuperaron outros. Neste ano tamén eliminaron a maior parte das actividades programadas o ano previo ás eleccións, a Festa da Cervexa, a Feira do Libro, os mirlotís, aqueles veráns con tobogáns hinchables no centro, etc. Fai un mes subiron o prezo público dos campamentos para todas as familias, numerosas, de risco, etc. Dáballe exactamente igual e hoxe vimos coa recuperación do prezo para entrar na piscina exterior de Lalín, que, por certo, creo que sigue pechada. En período electoral, o de sempre, despilfarro, e acaba o período electoral e hai que sacar diñeiro de onde sexa. Pero non recuperaron o prezo, senón que o recuperaron e o suben. E o suben para todos. Unha vez máis, non teñen en conta nin descontos para familias numerosas, como había antigamente, nin para persoas con diversidade funcional, nin nada.
Para falar dun pago simbólico por uso dunha instalación pública non fai falta subir as tarifas, pero, sobre todo, creemos que é necesario ter en conta determinados colectivos, cousa que vostedes non fan á hora de sacar adiante unha ordenanza que regule o prezo dun espazo público. E mire, o do precio irrisorio está ben decilo, pero claro, se a calquera familia de Lalín lle sumamos o que lle subeu o IBI, ca subida do prezo dos campamentos, ca subida ou ca implantación deste prezo por as piscinas, etc., pois igual a suma de todo é bastante importante como para que non sexa irrisorio. E voulle dicir unha cousa, unha familia de un membro, dun adulto, con 2 nenos pequenos que queira ir, xa non vou a dicir todo o mes, pero 15 días ao mes á piscina vai a custar 60 euros. 60 euros, máis a subida do IBI, máis a subida do precio dos campamentos, etc., etc., non é un precio irrisorio para unha familia media de Lalín. Para vostede igual sí, e remato. Sí, por parte do compromiso intervén alguén. Ten a palabra, Teresa. Bueno, bos días a todas e a todos. Eu, Avelino, tes que me disculpar, pero vou iniciar a miña intervención facéndoche unha pregunta no sentido de como o control vai ligado a un prezo, é dicir, como un control do bo uso vai ligado a que pagues 2 euros nunha franxa de idade e 1 euro noutra franxa de idade. Eso non é unha medida de control, a medida de control teñen que aplicarse doutro xeito. Estamos novamente, como decían desde a bancada da oposición, outra vez ante un incremento da carga fiscal, establecendo novamente un prezo público que non ten sentido traelo este ano, porque se hasta ahora non se trouxo o ano pasado, faltoulle valentía para traelo porque era ano electoral, o anterior o mesmo, entonces tráeno e rescátano este ano, porque como a xente, desgraciadamente, ten a memoria moi feble, quedan 3 anos hasta as novas eleccións. Bueno, como ben decía Paco, son 7.800 de previsión de ingresos, outros 7.000 e algo de que van a conseguir de subvencións, e o resto, sí, ponno aquí o informe. Entonces, hasta os 50.000 que hai do custe que hai para poñer en funcionamento este servicio, pois esa recaudación para as arcas municipais é mínima, pero a sobrecarga para as familias que queiran levar os seus cativos ás piscinas, pois sí que é máxima. Sí que voto en falta que non se faga este prezo público atendendo ás diverxencias sociais que hai. Non hai nin bonificacións, non hai de familias numerosas, non hai de risco de exclusión social, non hai ningún tipo de bonificación. Tampouco se pon pagar esta entrada que che dá dereito, é dicir, cantas horas podes estar na piscina, se podes estar todo o día, é dicir, hai moitas eivas en canto á redacción deste prezo público. E aproveito tamén para dicirlle que, bueno, son 8.000 euros que poden destinar máis ou menos a pagar intereses, pero ao mellor facendo outro tipo de xestión, pois non era necesario cargar as familias con isto. E xa que estamos a falar dun prezo público, tamén traio a colación que se ustedes ven a páxina web do Concello e ven as ordenanzas, están colgadas as ordenanzas do 2022. Non están colgadas as ordenanzas do 2023 que vostedes modificaron, que hai unha carga impositiva e os veciños desde a web non dan accedido a ela. Entonces, que o actualicen, que poñan as ordenanzas, que poñan estas modificacións de prezos tamén accesibles a todo o mundo. Grazas. Grazas. Avelino, ten a palabra. Ben, primeiro, como sempre, o argumento que sacan vostedes de sempre, e eu voulles decir que estamos no mes de junio. É dicir, que desde junio, desde que foran as eleccións o ano pasado, hasta a fecha que estamos hoxe, pois xa pasara máis de un mes. Entón, vostedes sempre están dicindo que por tema electoral, por non sei que, mire, señores, había xa máis dun ano e pico que o Partido Popular volveu gañar as eleccións. Entón, ese argumento que utilizan sempre, decirlle que as piscinas abriron despois de nos volver revalidar a maioría absoluta, non antes. Tamén dicirlle que, respecto aos pais e aos usuarios, vou dicir que esta é a realidade, que nos viñeron a visitar e nos pediron isto. E saben por qué? Porque en anos anteriores, que así se ten feito, e este ano vai se facer así, a parte do socorrista, pois haberá ali unha persona que estará controlando os tickets e recordarán
algúns anos que houve certos momentos no que se pechou a porta porque se iba tendo control da xente que estaba dentro da piscina e según iba vendo sitios se iba abrindo ou cerrando a porta. E isto sucedeu porque a piscina ten a capacidade que ten e esa é a intención. E como se fai e como se leva un control da xente que tes dentro? Si tes un tique que che di o número exacto de persoas que foron pasando e as que van saindo. E esa é a maneira da que se fai o control. E a cidadanía que me está escoitando sabe que así se fixo en veráns anteriores. Con respecto ao dereito que dá a ordenanza que din que teñen eivas, hombre, pois a redacción é moi similar a que tiñan vostedes, e vostedes saben perfectamente, e calquera persoa que saque un tique, que ese tique é por un día inteiro e pode estar todo o tempo que este aberta a piscina, de 12 a 8 da tarde, ou estar 2 horas, ou estar 1, ou estar 5. Ben saben que o tique é personal, é para a xornada completa. Despois, que me falaban vostedes? Outro día a señora Forno tamén poñía neste pleno en certa cuestión como se iban a facer, pois xa lle podo avanzar, aínda que non se publicaron, pero como así decíamos que prácticamente o 100% dos rapaces que entraron por orden de entrada de servicios sociais van a entrar e van a ter a bonificación para os campamentos, prácticamente o 100% dos rapaces que solicitaron, que son usuarios de servicios sociais. Co cal, vostede, unha vez máis, os datos vanlle a desmontar a mentira. E logo, respecto á recaudación do último ano, podolle decir, señor Vilariño, e se non demostrarei o pasado, a recaudación que se fixo o último ano que se cobrou, porque ademais coñece vostede perfectamente a persoa que a fixo, igual que a min, e non chegou nin aos 2.000 euros. Si, unha persoa que traballa no pabellón municipal e non chegou nin aos 2.000 euros a recaudación que se fixo, que é a persoa que tuvo a caixa delegada. Bueno, nada máis. Ben, podemos votalo? Venga, ten a palabra. Ben, eu, de verdade, Avelino ou minte, xa a estas alturas, ou minte. Por que? Porque está distraendo aquí unhas previsións que poñen e que desaprobar, vale, no establecemento este de prezos públicos a última hora. Eu tamén me gustaría saber cando vai abrir a piscina. Tamén me gustaría... O día 1, polo tanto, non se pode aplicar isto, ainda é máis grave. Estamos aprobando hoxe este prezo público que o día 1 non se vai poder aplicar. Ainda é máis grave. Fixádevos que nefasta xestión facedes, porque non vai como por urxencia. O tramitaredes ata o mércores. Non sairá publicado e até o día seguinte non ten efectos. Por lo tanto, ides abrir a piscina municipal sin poder aplicar o que hoxe está desaprobando. Imaginádevos o desastre que sodes como xestores, un auténtico desastre. Segundo, que vos traedes aquí como proposta, e por iso digo que nin a miráchedes, e se non, estades mentindo no papel, que ides a previsión de ingresos é de 7.800 e ainda por riba cunha subvención que estimades de 7.040. Sumado, os dous conceptos soman 15.000 euros. En 2 meses, para esa persoa que decides, polo tanto, ainda vai dar moito máis cos gastos. Polo tanto, mira, a cuestión non hai por onde collela. Non hai por onde collela. Si, Avelino, non se ría. Creo que debía ser bastante máis humilde e dicir, non lín o rollo, non teño nin idea de que vai o tema e me cacharon. Vale, e xa está, pero que diga vostede 2.000 euros cando aquí a súa proposta, insisto, a proposta de vostedes é que pon que van ingresar 7.850 e que a maiores van recibir unha subvención de 7.040, non me veña con 2.000 euros para dicir que é algo insignificante. Será insignificante para as economías que teñen os concelleiros deste goberno, pero para moita xente non. E os sistemas de control ante cousas moi desagradables que pasaron nesas piscinas, desde logo, e seguramente non pasen por isto. Vale? Seguramente non pasen por isto. Pero, home, eu creo que de verdade desmentirse e contradicirse co que vostedes traen aquí e que aproben algo que non se vai poder aplicar o día que as abren,
Mire que non tiveron tempo para, desde logo, traer isto a pleno, Moitas gracias. O PSOE quere intervir? Alba, ten a palabra. Eu insisto, señora Avelino, que fai falla é ter en conta na redacción deste prezo público a determinados colectivos, cousa que vostedes non fixeron, e fai falla ter en conta as familias numerosas para que se asente poboación, as familias numerosas para incentivar a natalidade, as persoas con diversidade funcional, etc., como sí que estaba feito na anterior e non agora. Fai máis dun ano que gañaron as eleccións, efectivamente, certo, xa lle dixemos todo o que fixeron neste ano e pico, subir o IBI, subir impostos, subir salarios, subir o prezo dos campamentos e propoñer a subida e o pago polo uso da piscina exterior, que é o que estamos a facer agora mesmo aquí. E se a xustificación é que vai haber unha persoa que controle o aforo, pois eu creo que pode estar perfectamente sen cobrarlle nada ás familias, ou mesmo cobrando o mesmo que se cobraba anteriormente sen subir nada ao prezo. En todo caso, os sistemas de control na piscina exterior non poden nin deben pasar por cobrar ou non cobrar 1 ou 2 euros por persoa. Di tamén que o precio é para todo o día. A ver, claro, o precio é para todo o día, pero hai que ter en conta que a piscina abre ás 12 da mañán e o certo é que as familias van a poder utilizala 3-4 horas ao día como máximo, porque se abre ás 12 e os rapaces comen, pois é ás 8 pecha, pois ao final quedanlle 3-4 horas. Comentaba tamén no medio desta intervención que o 100% das familias que entran por servicios sociais van a entrar nos campamentos. Pois non o sei, señor Avelino. Eu creo que o 100% das familias non o saben a día de hoxe, porque a día de hoxe estamos a 28 de xuño, se non me equivoco, e a día de hoxe non sabemos, e as familias de Lalín non saben, se os seus fillos e fillas están admitidos ou non nos campamentos de verán. Dígame vostede se isto lle parece lícito, ético e moral. E remato. Gracias. Teresa, ten a palabra. Nada, decías moi ben que había unha redacción similar á ordenanza que estaba en vigor con nós, pero falta esa discriminación de prezos en función das necesidades sociais das familias. E a persoa que controla o aforo pode facelo o control sin cobrar. En canto ás eleccións que nos decías que era ano electoral, se este ano non chegades a tempo, porque a traedes ahora, as piscinas se abren o día 1 de julio, imagina o ano pasado que tomastes posesión, non houbo pleno, entonces xa ainda chegabades moito menos a tempo, pero bueno, podíadelo aplicar en agosto en vez de julio, porque para máis non vos daba. Entonces, ese argumento caeuche solo ca cronoloxía temporal. Eu creo que se ti dis que manexades unha previsión de 2.000 euros, non ten sentido que fagades referencia a unha previsión de ingresos de 7.800, que é o que pon aquí o señor tesorero, 7.000 de subvención nun servicio que é a déficit. Entonces, porque ten de déficit 55.484,39 euros, co cual hai que ser coherentes e se é un servicio a déficit, xa que subistes IBI, xa que subistes campamentos, xa que estades subindo toda a carga impositiva que temos que facer fronte os lalinenses para pagar os intereses duns préstamos, pois polo menos as piscinas deixadeas gratuitas ou facede algo para que as piscinas municipais de Lalín tampouco é que sean dun gran atractivo, entonces non sobrecarguemos ás familias con custos en este sentido. Grazas. Gracias. Avelino, ten a palabra. Ben, simplemente decirlle, señor Vilariño, para concluir, que vostede di que hai que ser máis humildes e demais, e eu creo que sempre que me equivoco, que algunhas veces neste pleno teño metido a pata, seguro que a meterei moitas veces, moitas máis, teño recoñecido que metín a pata. Neste caso estou seguro do que estou dicindo, pero sí que lle digo que nalgo sí que di a verdade a vostede, e é que ao mellor se tuvo que haber feito antes, e voulle recoñecer que ao mellor aí ten algo de razón, pero sabe por que motivo non se fixo? Porque este goberno, a priori, non tiñamos intención. E decidimos ratificar, porque en política hai que ratificar, cando as familias nos viñeron a reunirse connosco, nos expuñeron a situación, nos deron os seus argumentos e eu recoñecín que as familias que nos estaban a pedir isto, que tiñan razón,
é que había que facelo. E por iso ven neste momento, porque a priori hai que reconocer que a intención do goberno pois non era este ano de retomar esta ordenanza, pero escoitando as familias, escoitando as peticións, porque isto é a realidade do que sucedeu e do que pasou, que nos viñeron a visitar ao noso despacho. Decidimos que, e rectificamos, que como digo, que rectificar non pasa nada, e foi cando decidimos que había que traer esta ordenanza. Por iso ven neste momento e porque, como lle digo, foi unha petición das familias. E tamén unha última reflexión para finalizar este debate. Gustaríame coñecer cantas piscinas da contorna ou incluso de Galicia non cobran, aínda que sexa un precio simbólico, polo seu uso. Abelino, termina. Ben, terminado xa o debate. A ver, por favor, eu deilles a palabra a quen quixo e todo o mundo falou que quixo falar e agora pois tócame a min falar. Que o PSOE fale de que non estamos en campaña electoral é de traca. Precisamente o partido máis raro de toda a historia da humanidade neses materias. Se algo fai, ustedes que non son socialistas, que son sanchistas, que é unha desgracia como calquera outra, pero ustedes, se foran socialistas, ainda terían un respeto importante, pero é que ustedes son sanchistas, que é unha variante nefasta do socialismo. Entón, o Partido Socialista en esencia é un partido moi respetable, faltaría máis, como é o PP. O Partido Socialista na deriva do sanchismo pois é unha mala noticia para España e desde logo tamén para Galicia porque encima nin siquiera lle fan caso aos seus. Bueno, a prova, eu non vou a estar, pero depois tedes unha moción, creo que vos, donde vos instánstenos aquí nun pleno, se mal non recordo, a iniciar as negociacións co Ministerio para que nos deran un centro de saúde. Sabe que non lo van dar? Pagando. Para iso compramos noutro sitio, se nos sobran algo a Concello, de Lalín son solares, Entón, eu fun ali cheirar. E claro, aquilo mentre non o desconolice o PSOE, é unha desgracia, porque fun ali cheirar e resulta que nós como a estrada, sabe como? Pagando, que aseguro que non imos pagar. Ese centro vai ser para Lalín e non imos pagar un can, pero para iso ten que gobernar en Madrid o PP. E algún día gobernaremos, digo eu. Entón, cando sexa, vai ser. Mentras tanto, xa sei que non, Bueno, bromas aparte, que o que lle quero dicir é que a ver, nós, se tiveramos intención de cobrar as piscinas, habríamoslo traído cando levamos os precios públicos a primeiro dano. Pero nós non íbamos cobrar por as piscinas, xa o explicou Abelino. E se agora cobramos, é porque unha representación de lalinenses, que algunhas cousas, ao mellor, habría que falar na xunta de portavoces, nos viñeron dicir de que aquilo, ao estar así sin precio, que fan... Pero é máis importante unha representación de lalinenses que nadie sabe quen é que as persoas que representan... Si ti estuveras no meu sitio, viríalo, entonces ao mellor non opinaba lo mismo. Pero perdóname, pero podes te reunir cando queiras, desde logo non. A ver, pero Alba, nós funcionamos, mira, hai que ir conocendo un pouquiño o Lalín, e a situación de Lalín, e hai certas cousas, hai que conocer un pouquiño o Lalín. Nós non queremos que se produzcan problemas, nós queremos solucionar problemas, non crealos. E cando hai un problema, hai que intentar atallalo. E ás veces, para atallar algún problema, hai que dar unha reviravolta. Unha reviravolta non, hai que dar hai que ir por unha circunvalación. E iso ás veces é o que ocorre. Pero non se preocupe que, mire, se nós quixéramos subir o precio público das piscinas, houberámoslo levado a primeiro ano cando levamos todos. E se non levamos foi porque non queríamos cobralas. E agora cobrámolas precisamente ca idea de que
ao non ser totalmente gratuitas, pois funcionan mellor. Porque aseguro unha cousa, os 7.000 euros ponos o depositario. É un informe del, non é un informe noso. Pero sabe unha cousa, van ver o que cobramos cando acaba o brao, porque podemos yo dicir. E vamos ver se estamos máis cerca dos 2.000 euros que decíamos nós, ou dos 7.000 que di o depositario. Que eu sepa, o depositario, a piscina non vai moito, pero... O sea, non vai moito, non debeu ir, pero quero dicir que non é ninguna crítica a él. É dicir, non me entendan mal. Quero dicir que, a ver, el puxo 7.000 euros porque lle pareceu a él un número de usuarios. Pero, obviamente, ese número de usuarios que puxo él non van ir. Para todos é o mesmo, pero a ver, o depositario con bo criterio, porque ele non o fai por mal, ni moito menos, con bo criterio, pois puxo que se recaudaban 7.000 euros. Obviamente, se miramos o último ano que se cobrou, cobramos 2.000, e poñemos un precio parecido, pois, bueno, obviamente non se vai recaudar moito máis. En todo caso, sairemos de dudas a finales de agosto, cando se cerren as piscinas. Pero que quede claro que non é con ánimo de recaudar, Alba, pero cada un pode opinar o que estima oportuno. Vamos a votar o punto este 4. Votamos. Falta o voto de 20, falta un. Ariana. Non está. Votos emitidos 20. Falta unha concelleira do bloque. A favor sí, no goberno non 8, da oposición e abstencións 0. No, pero ya cerrará la votación cuando le pregunte a Paco. Bonificación do IBI en inmuebles de uso principal agrario. ¿Necesitamos debatir eso? Votámoslo entonces. Votamos. Non me sale o TV, a Canda, non me sale. Ahora sí. Votos emitidos 21, a favor 21, apróbase por unanimidade, moitas gracias. Avisamos, sí. Os que solicitaron. E o punto 6 é a modificación do acordo regulador do convenio colectivo. Ten a palabra, ti, non? Sí. Ten a palabra Maripaz. Sí, son dous que? Porque é convenio e acordo. Vale, convenio e acordo, perdón. Ten a palabra a teniente alcalde. Bos días a todos e a todas. Ben, como xa sabedes, este documento do convenio colectivo do persoal laboral e o acordo de funcionarios xa foi aprobado en este pleno, pero quedaba un último eslabón para que este fora efectivo, que é facer o rexistro no REFCON, que é unha aplicación da propia Consellería de Emprego e que é a propia Consellería, valga a redundancia, quen o fai. Entonces, para poder leválo a cabo, a Autoridade Laboral nos fixo unhas apreciacións que tivemos que volver a celebrar unha nova mesa para levar a cabo esas correccións e é o que se trae hoxe aquí. Me apuntaba o señor secretario que o temos que facer dúas votacións, porque unha sería relativa ao convenio colectivo e outra ao acordo regulador. Ben, intervencións, Paco, e intervencións do PSOE, intervencións vosas. Pasamos a votalo entón. Votamos, por favor. Votaríamos o convenio. Si, votamos unha vez, sí. Agora, votamos a primeira vez, non? A primeira vez? Hai que facer dúas votacións, a ver. O acordo regulador do funcionario e o convenio colectivo do persoal laboral. O sea, son dúas votacións. Esta é para o convenio colectivo, entón. Teresa, falta o teu voto, Teresa. Estaríamos votando o convenio colectivo. Estaríamos votando o convenio colectivo, 21 votos emitidos, 12 a favor, ningún en contra e 9 abstencións. Agora vamos a votar. Espera.
Segunda votación. Votamos o segundo. Ahora votamos o acordo. Paco non está. Volve pronto, esperamos ou non fai falta? Que facemos, secretario? Despois a abstención da igual como o BNG abstense. Vale, poñémoslle a abstención. Bueno, que é abstención técnica. 20 votos emitidos, falta o de Paco Vilariño, a favor 12, en contra ningún e 8 abstencións. Imos co punto 7, aprobación definitiva do estudio de detalle da agrupación das parcelas P11 e P12 do Polígono Industrial Alín 2000. Fai falta debatir este tema? Entón, votámoslo. Votamos entón. Votos emitidos 20, auséntase o señor Rafael Cuíña, e votos emitidos 20, a favor 20, con abstención técnica por non estar presente o señor Cuíña. Vamos volver ao panel, imos co punto 8. Moción do Partido Popular solicitando á Xunta de Galicia a posta de un servicio de centro interxeracional. Ten a palabra a concelleira delegada de Asuntos Sociales, Mari Carmen Canda. Bos días a todos. Bueno, a través desta moción solicitamos á Xunta de Galicia a posta en marcha dun centro interxeracional que acolla servicios de conciliación e de cuidado tanto en persoas maiores como para nenos e nenas. Queremos que o noso pobo siga marcando pautas nas políticas pensando para as persoas e pedimos á Consellería de Política Social que dote a Lalín dun centro interxeracional nunha posta avanzada, pionera e de calidade que permita combinar a atención aos nosos maiores e tamén a cativada nas mesmas instalacións. Consideramos que esta iniciativa de conciliación é moi boa porque permitirá dar solucións aos dous sectores de poboación que presentan maiores necesidades de prazas e servicios e que complementarían as xa dispoñibles, se ven nunha configuración separada de garderías e de residencias. Ao mesmo tempo, posibilítanse espazos compartidos de convivencia entre persoas de distintas xeracións e idades, xerando experiencias enriquecedoras para o conxunto da comunidade. Esta solución de centro interxeracional é unha iniciativa pioneira, pero suficientemente probada en experiencias desenvoltas, tanto noutras comunidades como tamén en Galicia. Algúnas delas ben cerca como o Centro Interxeracional de Ourense, impulsado pola Xunta de Galicia e a Fundación Amancio Ortega. Un dos emprazamentos onde se podería construir este Centro Interxeracional de Lalín sería no ambulatorio, que en breve vai quedar sen uso, sempre que o Goberno do Estado non o ceda en condicións aceptables tras acometer a reparación da estrutura e dos elementos que precisa da conservación, como así pedimos tamén nesta moción. Agardamos que a Xunta de Galicia teña en conta a nosa proposta e máis pronto que tarde poña en marcha a construción deste centro interxeracional para o que non descartamos no caso de que se requirise complementar o apoio da Xunta coa colaboración privada. Un centro interxeracional que daría servicio non só ás familias de Lalín, senón tamén mesmo da comarca, nunha zona interior de Galicia na que se require deste tipo de solucións que son innovadoras e que permiten o intercambio interxeracional de experiencias e a conciliación familiar, senón que actúan tamén sobre un concepto máis amplo de benestar, contribuindo a incrementar a calidade da vida dos nosos veciños e dos nosos nenos. E a primeira parte, a primeira intervención, pois... Remataches, Carmen? Sí, está rematada. Por parte do bloque, quen ti, Ariana? Bueno, tes a palabra, Ariana. Moi ben. Esta moción é o que se chama acción-reacción. Nós levamos unha iniciativa parlamentar dos centros de encontro familiar, veu
Fabiola a falar dos centros de encontro familiar. Centro de día, vides aquí, cunha moción do centro de día. Estamos moi contentos de que, bueno, pois en Lalín se fale de conciliación, que parece que, cando se nombra, vedes o demo. Mira, un centro interxeracional, está moi ben. O que pasa é que a pregunta é a quen lle imos pedir esta vez? Porque espero que non sea a mesma persoa que lle pedimos fai 14 anos. Fai 14 anos pedimoslo a unha señora que se chamaba, naquele momento, Beatriz Mato. Beatriz Mato, en 2008, colaborou para que se firmara un protocolo entre a Xunta e o Concello de Lalín para a construción dun centro de día nunha parcela do Regueiriño. En 2009, a conselleira Beatriz Mato asegurou que en Lalín, abro comillas, o centro de día irá adiante en 2010. Visitou a parcela ela, co señor alcalde, visita e foto, por suposto, e despois vento fresco. E en 2010 veu presidir a señora Beatriz Mato, hai fotos, o estreno de 40 prazas nun centro de día privado. Estaba moi contenta e na prensa recollese como que ela estaba feliz de que a iniciativa privada se sumase á administración e anunciou de novo que o seu departamento presentaría nese mesmo mes dese ano o Plan de Acción Social 2010-2013, onde un dos obxectivos que se agardaba era que o centro de día público viñera para Lalín. Pero claro, fiarse dunha persoa que á vez que é conselleira de Medio Ambiente está no Consello de Administración de Grinalia, se cadra o do centro de día, que a porta xiratoria tanto xirou que por forza centrífuga escapoulle da cabeza. Entón, alá foron as ideas. Ben, despois deso, o noso alcalde rematou o tema dicindo textualmente tamén: agora non é o momento pola crise de facer outro centro de día. Iremos tirando. A praza, a gran praza, sí, porque iso é barateiro. Centro de día non, que é caro. Ben, imagino que vostedes todos foron tirando durante todo ese tempo, igual que o 26% de veciños que precisaba ese centro de día e que leva 14 anos esperando por ese servizo. Vostedes son os mesmos que votaron en contra, a pesar de ser o BNG, o do non, suposto, votaron en contra no Parlamento a unha iniciativa onde se pedía o centro, o aumento das prazas nas escolas infantís. Votaron en contra das emendas que presenta o BNG anualmente. Rematou. Queres uns minutiños, Ariana? Con dous cheganche. Votaron non a establecer o servizo de pediatría. Ben, votaron non a restablecer o servizo de pediatría. Teñen a xente agardando polo SAF e morre agardando. Morre agardando. Hai persoas que morren agardando. Vostedes din que escoitan as familias. Perfecto. Vostedes son eses. Non hai cartos para un centro de día, repito, hai cartos para unha gran praza. Agora, queren facer o centro de día interxeracional? O meu comprollo. Imos votar que sí, evidentemente, porque é bo para Lalín. O tema é cando? Dentro de outros 14 anos? Porque 14 anos esperando soñe moitos, Remato, xa está. Ben, turno para o PSOE, a quen lle dou a palabra? Alba. Que non estamos en contra. Esa palabra. As propostas que traedes vos son un chiste para este pleno. Son un chiste. Todo é un chiste. Ahora vos dicemos porque son un chiste. Porque ni siquiera vos documentades. Hai que documentar. Bueno, o que estamos escoitando é a intervención do alcalde no pleno de abril do 2023, se non lembro mal. Fai uns meses tildaba isto mesmo que hoxe propoñen de unha proposta de risa, un chiste, que había que documentarse, etc. Eu supoño que vostedes non veñen aquí ao pleno coa intención de facer chistes. Digo isto porque se isto de pedir a reversión do actual centro de saúde era un chiste fai un ano, tamén o é agora que o piden vostedes, ou agora xa non é un chiste. Ou agora que o propón o PP xa é unha proposta seria. Podíamos ter fai un ano un debate serio sobre a redacción da moción ou incluso sobre a idea lixeiramente diferente do uso posterior do ambulatorio, pero non foi así porque vostedes non estiveron á altura.
E o que vostedes piden no punto 1 da parte dispositiva desta moción que ven hoxe a pleno é o mesmiño que trouxemos nós no seu momento. En canto ao que dicía antes o alcalde, nós non dixemos que fose gratuito nunca, pero levamos anos e décadas escoitando iso de que son os mellores negociadores e que teñen amigos en todos os lados, así que non esperamos menos de vostedes que fagan unha boa negociación. En todo caso, a raíz das risotadas e das faltas de respeto, do menosprezo, eu creo que deberían disculparse, pero non con nós, a verdade é que xa non esperamos de vostedes, senón cos veciños. E por qué? Por facerlle perder máis de un ano de tempo cando votaron en contra da nosa moción dun xeito, ademais, pois despectivo. E mire, comezan falando nesta moción da conciliación, dicindo que a conciliación é unha das grandes necesidades do século XXI. Parabéns, parabéns. É certo, tamén é certo que vostedes nunca tiveron a conciliación como unha prioridade, pero nunca. Senón, isto que están a facer agora estaría feito fai máis dun ano cando o propuxemos, senón non votarían en contra. Se vostedes tiveran un mínimo de preocupación pola conciliación, os campamentos de verano se ofertarían 3 días antes de rematar o período lectivo por orde de rexistro, non se reduciría a oferta deles, non se subiría un 20% máis o seu prezo, nin estarían a día de hoxe sen saber se están ou non admitidas as familias. Se vostedes estiveran comprometidos coa conciliación, non levaríamos anos con deceas de familias quedando fora do Concilia nos períodos estivais ou este último ano fora das escolas infantís. Benvidos á senda da cordura, ao plantexar o mesmo que plantexábamos nós fai máis dun ano. O certo é que nós descoñecemos se o edificio actual do Centro de Saúde ten reparación, que é algo que tamén solicitan vostedes que faga o Ministerio. Necesitas algo máis, Alba? Dicía que descoñecemos se o actual centro de saúde ten reparación, que é algo que solicitan que faga o Ministerio antes de cedelo, e é que o alcalde mesmo dixo na nosa moción de abril do ano pasado que ese edificio era un morto que valía unha pasta, literalmente. Pero claro, pasaron as eleccións e uns meses despois, sorprendentemente, cambiou de parecer e agora pois xa non é tan custoso e pidille ao Ministerio que o repare, que é pouca cousa. Eu pregúntome quen lle fixo cambiar de opinión. Pero, bueno, das incoherencias e incongruencias do seu partido, pois non esperamos nada, pois porque son cada vez máis dun partido que se mofa dunha moción do grupo da oposición e logo, uns meses despois, o plantexa desdecíndose. Pero como nós estamos comprometidos realmente cos nosos maiores e tamén cos nosos cativos e cativas e coas familias da nosa vila, e sobre todo, como non todos somos iguales e sobre todo como nós non somos como vostedes, imoslle votar a favor esta moción. Sí, gracias a Dios, Abelino, gracias a Dios. Igual que vostedes poideron facer alá por abril do 2023 e non facernos perder un ano de tempo a nós, aquí no pleno, e aos veciños e veciñas de Lalín. E remato. Turno de intervención para compromiso. Iria, tes a palabra. Ben, bons días. Eu vou a ser breve, só dicir dúas cousiñas. Antes de nada, para nós todo o que sexa unha mellora para a conciliación tanto dos máis cativos como da xente máis maior, estaremos a favor. Pero temos dúas dúbidas. A primeira, temos preocupación e gustaríanos saber se se están a facer revisións da estrutura do edificio, xa que, como todos ben sabemos, está apuntalado. E a segunda, dicir tamén que xa se conta cunha gran sobrecarga de edificios públicos aquí en Lalín. Entón, non sei se tedes previsto como manter outro edificio a maiores público. Porque se xa non damos mantido os que hai, como para máis añadir un. Nada máis. Gracias. Gracias a ti. Turno de intervención para Mari Carmen Canda, concelleira de Política Social. Bueno, eu, Ariadna, teño que decir que a expresión que utilizaches de acción-reacción pareceme moi ben, queda bonito, pero que está claro é que isto sí iba no noso programa electoral. Non foi porque veu Fabiola outro día ao polivalente. Vale. Segundo, falabas de Beatriz Mato, ano 2008, que ao saiba, nós non estábamos no goberno. Falamos de 700 horas do SAF a las do SAF, que non estaban adjudicadas 700 horas, tal como a min me informaron no Departamento de Servicios Sociales.
En segundo lugar, Alba, comentas que agora hai que falamos, que vos xa habíades levado esta proposta. Eu si podo decirche que ahora mesmo falamos desta proposta porque si tamén temos coñecementos de que estas propostas están funcionando ben, como é o Centro Interxeracional de Ourense. Entón, non nos tiramos ao mar sin levarnos salvavidas. Por lo tanto, agora temos a certeza de que este centro está funcionando perfectamente a conciliación entre maiores e nenos e sabemos perfectamente o que lle podemos pedir á Xunta ou non. E falas de as plazas. Ahora mesmo levamos 200 plazas, temos 200 plazas entre campamentos e concilia. Creo que non se pode decir que o noso Concello non presuma de non ter conciliación. E non teño, gracias polo vosso voto a favor, eu creo que é algo tremendamente necesario para a LIN e nada máis. Evidentemente, como ben dice a miña compañeira, esta é unha iniciativa que parte de unha necesidade real, unha necesidade da que somos conscientes, pero dunha necesidade que garda relación ca nosa coherencia. Nós, sobre todo, en este edificio, como vostedes queiran, rirse, non rirse, pero a coherencia prima sobre as decisións que se toman. Sobre este edificio concretamente, si xa existía e xa se plantexou, e xa non en este mandato, sino que xa no 15, pois xa se presentou unha actuación íntegra no eido social sobre este edificio do que ahora mesmo é o ambulatorio que temos en Lalín. Isto que se presenta dun centro interxeracional non é máis que unha iniciativa innovadora, porque si o é, as referencias que temos destas características destes centros que permite que nenos e maiores que tan importante é, porque iso é como na propia familia, os nenos que se crían ao amparo dos seus avós, pois teñen unhas vivencias que os marca para toda a vida. Ese é o que se pretende. Ese é o que se pretende establecer e é o que se pretende facer con este centro. A coherencia, permítame que lle diga, señora Ariana, vostede menciona o 2008. No 2008 non gobernaba o Partido Popular. No Salón de Plenos do antigo Concello firmouse un convenio de cesión co señor Quintana para a posta en funcionamento dun centro de día. Naquel momento a competencia non era do Partido Popular, senón que era... Non nos deixamos quedar. Bueno, non se deixou quedar a iniciativa está e o que se establece é que o uso neste edificio pois encaixa perfectamente con esta funcionalidade do que sería o centro interxeracional. Polo que respecta ao Partido Socialista, a coherencia, permítame que teña que repetir tantas veces coherencia, pero que ou non se entende o que significa ou non se quere aplicar. Vostedes, sí, é certo, trouxeron aquí unha moción que debatimos, pero a moción non era da actividade ou non que se iba a facer, senón que vostedes o que pretendían era que fose unha cesión dese espacio. Vostedes, miren, nós cando nos diriximos aos nosos compañeiros dirixentes noutras administracións, antes falamos, antes sabemos as súas decisións sobre algo que se lle plantexa. Vostedes pedían unha cesión que non hai nada, ainda veíamos na prensa o Concello da Estrada, pois non hai cesión. O único, xa anticipou hai escasos minutos o alcalde aquí no pleno de hoxe. Esa cesión non existe, pasa por compra, pero sí, nós xa fomos máis avanzados, quizá que vostedes, e sin dúbida, xa se fixeron esas posibles negociacións, eses posibles acercamentos para saber en que se podía traducir que ese Concello revertise que ese edificio revertira no pobo de Lalín. Pero xa sabemos, por parte do... Perdóneme que estou intervindo, Alba. Estou pechando esta moción. Ese poder facerse con ese inmoble pasa por compra, non pasa por cesión. Entonces, veremos. E xa remato. A conselleira de Política Social estivo neste Concello
E estivo por cousas novedosas, estivo por un estudio de longevidade que se vai a facer neste Concello na comarca e estivo non para presentar o PEF. O PEF neste momento está en licitación, xa foi un compromiso que adquireu no anterior mandato e neste momento, se ustedes o queren comprobar, está na plataforma de contratación para sacar xa esas obras e adecuar e que o PEF empece a ser unha realidade. Señores do PSOE, documentense, infórmense e cheguen aquí con cousas que sexan reales. E que, evidentemente, no que sexa real e no que sexa factible e positivo para este Concello, o Partido Popular sempre o van a ter apoiando as propostas que aquí traigan. E, sin máis, vamos a pasar a votar. Pois non, remato eu, que estou presidindo este pleno, e xa non lle corresponde. Si quere, despois, no seu tempo de intervención na seguinte moción, pois, si prefiere utilizalo en isto, xa vostede o decide. Vamos a votar. Eu aquí teño que votar no perfil do alcalde, verdad? Como hacemos aquí? Porque... Como hacemos? Porque non están... Bueno, pois vota... Claro. Eu xa teño votado. Xa, pero xa está, xa votou, vea. Está votando no meu, que eu autoricei para que votara ali. Falta un do PSOE. Alba, falta un. Claro. Non, xa está, porque o alcalde non pode. Votos emitidos, 20. Votos emitidos, 20. Queda aprobada por maioría. Vamos a pasar ao seguinte punto, que é o expediente 2709, a moción de compromiso relativa a diversas intervencións na playa fluvial de Pozo do Boi. Quen vai a intervir? A quen lle paso? Medela. A ver onde andas. Tes a palabra, Miguel. Bos días. Bueno, tenemos esta moción en forma constructiva e sin intención de facer crítica. Non che colleu. A ver. Ahora sí. A ver, intenta, Miguel. Bueno, como dixen, bos días, traemos esta moción en forma constructiva e sin intención de facer crítica, non? A praia fluvial de Vilatuxe, chamada o Pozo do Boi, é unha área rodeada de natureza e un entorno único para desfrutar tanto do seu baño como das súas augas polas súas carballeiras tamén. É un lugar moi visitado por toda a veciñanza, así como persoas de outros concellos. De aí que consideramos que son moi necesarias varias intervencións para a súa mellora. Traemos esta moción xa no pleno xa que abrevo a tempada de baño e non se apreciou melloras que vexamos que van facer para a mellora para a súa veciñanza. Recordar que é única no noso concello, é unha das poucas que hai en toda a comarca, non? Por iso traemos con un espírito moi constructivo. O Grupo Municipal de Compromiso propón as seguintes achegas. Bueno, tamén dicir que traeramos aquí fai uns meses, trouxemos un rogo para que fixeran unhas podas ali dos carballos. Non sei se pediron permiso, se non, se llo deron, se non llo deron. Bueno, se mo poden dicir, pois agradecería. As propostas que traemos son: a carballeira necesita mesas e bancos para as comidas, para realizar grupos e familias e amigos nas fins de semana, xa que as que hai agora mesmo non son suficientes. Realizar o mantemento das barbacoas, que están un pouco abandonadas, pois tamén é moi necesario, non? A zona do parque infantil precisa de algún xogo máis, xa que hai 2 columpios e un xogo dun neno, non? Pensamos que necesita algún ar máis, xa que agora neste tempo enchese aquelo de rapazas. Na parte onde se pode practicar deportes como o fútbol playa, o rugby playa, o vólei, precisa tamén a area, non? Ademais de remover o que hai ali, precisa máis cantidade de area.
foi o ano pasado, pero emiteuse fai un mes ou así, un programa onde nos gravaran ali os do fútbol, facendo un xogo e tal, xogando ali un pouco un entrenamento, e a verdad, foi porque lle pediramos a Cuñarro que nos levara ali as porterías e tal, pero, lóxicamente, se está con condicións, nós mesmos, veteranos ou Vilatuxe, faremos para que se fagan torneos ali e tal. Necesitamos que poñan tanto as porterías como a rede de voleibol que xa se compraran na nosa época, no ano 18 ou así, compráramos as porterías, ou sea, que teñen que estar aquí. Gustaríanos que as puxeran alá, non? Pero hai que acondicionar a zona da área, non? Remover aquilo e botar a área despois ali. Vemos necesario tamén deber ser obrigatorio ter todos os días a disposición dos veciños e veciñas tanto a zona de vestuarios como de baños. Aquí o que lle podo propoñer, xa que eu vivo en Vilatuxe, ás mediodías casi sempre baixo hasta o río, se teño as chaves non me importaría incluso abrir, cerrar e limpiar, como fixen en algún tempo, os vestuarios e baños sin problema ningún, non? Así que me presto para poderlo facer se ven necesario, se ven convinte. Pedimos só estas intervencións, xa que o tempo é xusto e non hai máis para acometer as intervencións que creamos necesarias na área recreativa do Pozo do Boi. Nada máis. Remataches, Miguel? Sí. Vale. Por parte de a BNG, quen lle dou o turno de palabra? Non intervir. Ti, non intervides, Ariana. Vale. Por parte do PSOE, Mario. Tes a palabra, Mario. Gracias. Pois, moi... Bos días a todos e a todas. Ben, as áreas recreativas, as praias fluviais, son uns fermosos espazos onde podemos disfrutar da naturaleza que nos ofrecen. Son fundamentais na calidade de vida das persoas, promoven a cohesión social, serán espacios de encontro, deporte, entretemento, o que implica un impacto positivo na saúde das persoas. Son moitos os veciños e as veciñas de Lalín que aproveitan o seu tempo de lecer para visitar e disfrutar deste entorno que é o Pozo de Boi en Vilatuxe. E non só os veciños e as veciñas de Lalín, sino tamén a xente que nos visita nestas datas, turistas, familiares, amigos, etc. É por iso que temos que ter estes espazos protegidos, preparados e adaptados para dar o mellor servizo. A moción que presentan os compañeiros de Compromiso explícannos moi ben cales son as súas carencias e as súas deficiencias. E creemos que este goberno chega tarde porque estamos a poucos días do período estival ou xa estamos metidos e non vai dar tempo a preparar este entorno como debería. Si queremos pedir a maiores que se retiren os plásticos de silo que se ven nun rego de auga que desemboca un pouco antes do inicio da piscina e leva aí desde fai meses, e poñer algo máis estético como barandilla que unha cinta de perigo. De todos os xeitos, nós animamos este goberno, aínda que tarde, que se poña as pilas e que procura arranxar canto antes todas estas deficiencias, que con un pouco de interesa poderían estar susanadas en gran parte. Polo tanto, nós anunciamos que votaremos a favor desta moción que presentan os compañeiros de Compromiso, porque sempre estamos a favor destas iniciativas constructivas. Faltaría máis. Moitas grazas. Ben, turno de intervención para Raquel Lorenzo, concelleira de Novas Tecnoloxías e Medio Ambiente. Tes a palabra, Raquel. Moitas gracias. Bueno, bons días a todos e a todas. A praia fluvial de Vilatuxe, o Pozo do Boi, como ben dixo Medela, é ao tempo unha instalación de ocio que ten que ter uns servicios aos usuarios, que cada ano é ben certo que son máis as persoas que se achegan a esta praia, pero tamén é un entorno protegido por ser unha zona fluvial con unhas augas máis limpas do noso entorno, e nesta área comeza a rede en Natura do Candán, estando pois toda a zona de arbolado que usted decía, Medela, que está á marxa esquerda do río en zona de especial protección. Polo que tamén temos que ser especialmente cuidadosos con manter o equilibrio entre o que queremos de servizos e o entorno natural. Nos adiantamos que imos votar a favor, pero naqueles puntos que é posible e é coherente facelo, vale? Entón, o primer punto, temos que dicirles que non somos moi partidarios de deixar a Carballera como se fora un comedor,
co que perdería en sí a esencia do entorno. Si valoramos, pero antes de que vostedes presentaran a moción, elaboramos un proxecto para mellorar os servicios, estamos nelo, que se ofrecen, pero é un proxecto coherente un pouco e respetuoso co entorno natural e que afecte o menos posible a este. O que non queremos é modificar moito a área natural poñendo un centro de mesas de pedra. Esa non sería a nosa idea. No caso das barbacoas, eu pediríalle que retiraran este punto, non por nada, senón porque, se non o saben, non se pode facer, non se poden utilizar as barbacoas, co cal non teria ningún sentido facer o mantemento porque non se poden utilizar. Do resto das actuacións que piden, tentaremos leválas a cabo, tanto o acondicionamento do areal para practicar deporte como o arranxo do parque infantil. En todo caso, remitirnos á primeira idea de facer un proxecto máis global, pero sí que para ahora intentaremos facer o máximo posible. E para rematar, Mario, vostedes gobernaron 4 anos. Tamén puderon facer algo máis a maiores do que está feito, que xa está feito de antes. Pero, bueno, é a modo de discrepancia. Sí. Sí, é posible que non o víramos, pero, obviamente, xa o vamos a facer. Vale? E pola miña parte, nada máis. Ben, Miguel, tes a palabra. Sí. Vale, moi ben. Bueno, pois, nós sí que tivemos eses anos, sí que tivemos o da cancha preparada, mas tamén arranxamos o que son as duchas, o vestuario, cambiamos o piso e todo eso. E intentamos, pois sí que podemos haber feito algo máis, pero, quedamos... Sí, alguna vez tamén. Sí, tamén é certo, das barbacoas, pois, sí, retirámoslo, non hai problema ningún. Vale. Terminaste. Ben, pois como decía a concelleira, a nosa idea é facer un proxecto conxunto entre o que é a parte natural e a parte de servicios e que se poidan prestar neste entorno dun xeito máis acaído. Ninguén, polo que vemos aquí, é unha moción que vai a contar co apoio de todos os grupos e ninguén queremos que o valor natural que ten este entorno se perda por enchelo de mobiliario e, sobre todo, que se poida gozar e, sobre todo, nesta época, porque é un espacio que está moi concurrido. Entonces, os traballos que sí que son necesarios ali de acondicionamento, tanto da área de xogo como a de esparcemento, vanse a levar o antes posible e xa nas vindeiras datas. Entón, xa, sin máis, pasamos á votación. Faltas por votar, Rafa? Ahora. Sí. Ben. Votos emitidos 20, co cal queda aprobado por maioría. Ben, pasamos ao seguinte punto, que é expediente 2815, moción do Partido Socialista solicitando a digitalización e posta a disposición da cidadanía do arquivo municipal. Isto que explicamos ao principio era o que figuraba. Como vamos a facer? Podemos cambiar, non? Añadimos aquí a urgencia. E como dice, señor secretario, tratámoslo ahora ou ser por urgencia? Que consideración? Se estades todos de acordo, o sea, cambiamos a moción. A ver, un segundo. Xa, pero bueno, estou no preguntando. Pasamos a la de bloque e votamos despois por urgencia. Ben, pois entonces... A ver, temos consenso, facémolo como corresponde, pasámolo por urxencia.
correcto, pero... Sí, pois venga, entonces pasamos ao punto 11, que é o expediente 2007-40, moción do Bloque Nacionalista relativo ao proxecto dunha macrofactoría de... Non, pero dixemos que o pasábamos por urxencia. A ver, centremos. A do PSOE. Pois retomamos logo. Entonces, a moción, aquí, punto de urxencia, temos que facer dúas votacións. Primeiro, a urxencia da moción. Entonces, douche, explicas a urxencia, o cambio, explica a quen intervín. Anxo. Pois veña, 2 minutiños, cheganche para isto. Douche 3. Sí, menos incluso. Pero fai todo xunto, Sí, veña, votamos a todo xunto. Votamos a urxencia. Eu creo que é mellor que expliques, ainda que despois no no teu todo tempo. xunto. Si é posible, fago todo xunto. Pero tens que explicar a urxencia, Anxo. Tens que explicarla. Por iso che digo eu, 2 minutos. Venga, douche 3. Vale, pois veña, explico a urxencia e ademais aproveito para responder ao alcalde que decía que parecía que tiñamos un problema o facer este cambio de última hora. Eu quero recordar que non é ata luns a última hora cando temos constancia de que a moción cidadá non vai vir a este pleno. E desde ese momento nós temos 2 días para reunirnos, tomar unha decisión sobre este asunto, redactar unha moción e preparar a exposición no pleno de hoxe. A nos parecenos grave que se incumpra un acordo plenario, un acordo que establecía que un representante dos veciños tiña que defender a moción cidadá no primeiro ou segundo pleno dende o seu rexistro. Isto non se cumpriu e nós pensamos que as máis de 400 persoas que asinaron a moción cidadá merecen unha explicación. E parécenos que isto é bastante urxente. Dicía o alcalde ao inicio deste pleno que este cambio de última hora supón un problema informático, e pode ser, pero temos un problema moito máis importante cando nós mesmos incumplimos os acordos deste pleno según nos conveña. Nada máis. Ben, pois entonces vamos a votar a urxencia. Quen votou contra a urxencia? Falta por votar... vale. Bueno, pues entonces, ca ausencia de Begoña, votos emitidos 19, queda aprobado por maioría, e ahora vamos a moción que se presenta é relativa á moción cidadá e á constitución dunha comisión de participación cidadá. Tes a palabra, Anxo. Vale, moitas grazas. Espera, un minutiño, Anxo, espera, un minutiño. Sí. Tes a palabra. Vale, moitas gracias. Esta semana soubemos, como dicía, que a moción cidadá sobre a Rúa Real non iba a vir a este pleno. Nos entendemos, pola información que nos chega, que a moción cumpría con todos os requirimentos para o seu debate hoxe aquí e pensamos que é un fracaso que isto non suceda. A moción cidadá é unha ferramenta de participación democrática, non ten outro obxectivo máis que achegar as institucións á cidadanía e facilitar a participación dos veciños e colectivos de Lalín na vida política do noso Concello. Pero, sobre todo, trátase dun acordo aprobado neste pleno municipal, no máximo órgano de representación democrática deste municipio. E as decisións que tomamos aquí teñen que ter un impacto real na vida das persoas, porque, senón, corremos o risco de que a cidadanía non nos tome en serio. Máis de 400 veciños e veciñas apoiaron a primeira moción cidadá da historia de Lalín. Fixeron todo o que se lles pediu desde este pleno e o menos que podemos facer nós, o que lles debemos, é escoitalos. O que vende a acontecer con esta moción cidadá deixa claro que é necesario elaborar un regulamento que estableza de forma precisa cales son os procedementos e os prazos deste mecanismo de participación. E por iso hoxe solicitamos que se constitúa de maneira inmediata unha comisión de participación cidadá con representación de todos os grupos da corporación para elaborar
o regulamento referente á moción cidadá. Nada máis. Moi ben, por parte do bloque, Paco, vas a intervirte. Tes a palabra, Paco. Gracias, Paz. Bueno, vamos a ver. Para nós é gravísimo que a súa soberbia, a súa prepotencia, lles leve precisamente a ignorar a máis de 400 veciños e veciñas que o único que fan é participar nun mecanismo de participación cidadá que aprobamos a través dunha moción cando nós tiñamos o goberno. Pasaron xa anos e non se produciu ninguna e, desde logo, para unha vez que se produce, eu creo que era digno de que, como mínimo, vostedes tiveran o máis mínimo, a máis mínima vontade democrática lonxe do que é a realidade. Antes falaban, cando lles convén, dunhos pais que van falar con vostedes, entón eso sí que lles vale, depois outras veces lle vale outras cuestións, pero están falando de que unha proposta de máis de 400 veciños e veciñas vostedes non é que ignoren, é que a desprecien. E mire, e é igual de grave que se amparen para non levar adiante en que non hai, desde logo, un regulamento e que a competencia é do alcalde. É tan ridículo ese argumento que vamos debater esa moción cidadá, como é obrigatorio, pois cando vostedes lles dé a gaña, pero non pode pasar o mandato sin que se debata. Eu xa lles adianto unha cousa. Ante a súa prepotencia, ante a súa chulería, ante a súa soberbia, ante o seu aplicar a maioría absoluta, como se fora unha dictadura, que é o que están facendo, xa lle adianto que non van ter a sorte, non lle imos deixar de que isto non se debata en pleno. E por iso lle anunciamos que no vindeiro pleno traeremos como moción precisamente esa iniciativa. Onde o BNG foi a única organización política, ademais, que se pronunciou públicamente en contra do desastre que se fixo na Rúa Areal e, obviamente, da aplicación dunha zona azul que non sabemos a quen lle pode interesar máis que cun afán recaudatorio. Agora ben, é ben triste, e non sei queremos poñer o acento que vostedes fagan un desprecio tan grande de xente que en termos individuais quere debater algo neste pleno que ten dereito, porque este pleno é o máximo órgano da democracia no noso Concello, e que, insisto, por soberbia e por cobardía política non introduzcan este debate. Insisto, nós non lle vamos permitir, imos, xa lle digo, para o vindeiro pleno levar esta moción para que se debata, a ver se tampouco non la meten a nós, o dubido moitísimo, a ver se aí tamén din que as competencias son do alcalde, pero desde logo nos parece un feito gravísimo. Remataches, Paco? Sí. Por parte... Rafa. Sí, Tes a vamos a ver. palabra, compromiso, Rafa. Vou comenzar polo final dicindo que, lóxicamente, apoiamos a iniciativa dos compañeros e compañeras do PSDG, pero quería hacer unha serie de consideracións. Si é certo que fai falta un regulamento para poder establecer o mecanismo para que finalmente poida vir a este pleno este tipo de mocións cidadán. E a min pareceme iniciativas acaídas en democracia. Dito iso, tamén debo decir que os que estamos sentados en estas bancadas somos precisamente os representantes dos veciños e veciñas, escollidos democráticamente. Son dous vieiros paralelos, quero dicir, a mí pareceme ben que haxa cidadáns que teñan iniciativas recollendo firmas para que veñan iniciativas, hai que regulalas para que o poidan facer, por un lado, pero nós somos representantes tamén deses cidadáns, independentemente de a quen votasen, de que se abstivesen, de que non, somos os representantes da soberanía popular do pobo de Lalín. E decía o BNG que vai traer o próximo pleno a iniciativa de cidadán para que se poida debatir aquí en pleno, e a mí pareceme ben. Ao mellor ese é un mecanismo acaído porque son representantes, insisto, da soberanía popular. Isto non é novo, isto xa falaba dos primeiros que fixeron mecanismos de participación cidadana na gobernanza, xa fixo o propio Aristóteles no seu momento. Non é nada absolutamente novo, o pai da democracia probablemente que foi Rousseau, pero tamén a democracia é
un tanto despótica, que quero decir, porque o mellor unha maioría sempre lle está impoñendo a unha minoría o que non lle gusta a esta minoría tamén. O debate dá para moito. Aquí vexo que hai unha persoa que é das que fixo no público que fixo a iniciativa. Eu agradecerlle como representante público que un cidadán pois teña parte do seu tempo intentando que outros cidadáns se sumen a cuestións que consideran importantes. O señor Vilariño decía que o BNG que foi o único partido que se puxo en contra da zona azul. Eu reunime con comerciantes, reunime con veciños. A verdade é que as opinións son moi variadas en esa zona e tamén vemos os resultados electorais en esa zona, co cal pois considero que tamén a democracia falou en ese sentido, mellor en contra do que nos gustaría a algúns en ese momento, pero dicir que eu o que creo que debemos traballar, e por eso, por suposto, votamos a favor do que di o Partido Socialista, que se faga un regulamento para que este tipo de cuestións pois podan traerse aquí desde un punto de vista administrativo como teñen que ser. Eso probablemente foi un déficit da nosa anterior etapa, que se tiña que ter feito esta regulación, e eu novamente máis agradecer a veciña presente que tivese esta iniciativa. Ben, ten a palabra Avelino Souto, concelleiro de Deportes, Xuventude e portavoz. Ben, para esta moción, permitidme subdividila en varios capítulos e irlle poñendo uns adxetivos, non? Entón, primeiro, vamos a falar dos antecedentes e da inacción. Mirade, hai 9 anos, ao comezo da legislatura, lá polo mes de outubro, aprobouse unha moción para elaborar un reglamento cidadán. Unha moción que non deixa de ser máis ca unha expresión ou unha intención política, pero que non significa nada máis. E nese mesmo día se comprometía o actual goberno a elaborar un reglamento para fomentar a participación cidadá. Ben, pasaron 9 anos nos que vostedes gobernaron e non elaboraron ningún só reglamento, nin intención, nin se publicou nada para regular as mocións nin a participación cidadá. Dicía vostede, señor Mario, señor Anxo, que había un problema importante e eu recoñezco, que é o descoñecemento. Que vostedes non elaboraron ningún regulamento que teña capacidade nin que sexa vinculante para este tipo de cuestións. Logo tamén, que xa puxo a tirita antes da ferida, eu creo que hai un pouco de incoherencia e desorganización, con todos os respetos, que non é asunto meu, pero vostedes onte mesmo sacaban en prensa o do archivo, onte, non a semana pasada, onte salía en prensa a moción do archivo e onte mesmo presentaban a moción da participación cidadá. Permítanme que se non teñen clara a súa axenda, como pretenden liderar un proxecto serio e como pretenden liderar esta casa. Logo, esta moción, que era obvio que viña pola Rúa Areal, permítanme calificalo de manipulación política, que é o que pretenden facer con este tema. Miren, con respecto ás firmas, voulle dicir que da Rúa Areal soamente hai menos de 100 firmas. Das 400 que din que presumen, o resto non son nin da Rúa Areal. Concordo co señor Rafael que a xente se expresou hai moi pouco, porque hai 20 días tivemos unhas eleccións europeas. E resulta que a mesa 1, 2A e 1, 2B, que é onde votan a xente da Rúa Areal, foron as dúas mellores mesas electorais para o Partido Popular do casco urbano, co cal a xente non estará moi descontenta ca xestión que está facendo o Partido Popular. Faláronos tamén de cobardía. Miren, falando de cobardía e de resultados electorais, tamén lle teño que decir que teño que felicitalos aos do Partido Socialista porque nestas eleccións conseguiron bater o récord de ser o partido que máis perdeu de apoios nunhas eleccións. Perderon casi preto de 20 puntos e máis de casi 3.000 votos e nós subimos 20 puntos de confianza. E, por último, permítame que lle fale un pouco de seriedade e de rigor. Creo que nós temos valentía para debatir, así está que lle aceptamos esta moción e, ao cambio, debatiremos as mocións que queiran sobre os temas que queiran e creo que sempre somos totalmente flexibles neste tema. Pero creo que hai que ser serios e elaborar un reglamento que decían vostedes que nunca fixeron. Necesitas un... E que escoiten a veciñanza. Eu invítolles a que se paseen tamén pola rúa, porque nós tamén o facemos, aínda recentemente esta semana, e, como ben dicía o señor Rafael, nós somos representantes veciños para aquí darlles voz, e, como ben, nós debatimos
todo o que vostedes nos propoñen e non temos ningún problema, aínda que, como ven, que hoxe lle aceptamos a súa moción sin ter a obrigación de facelo. Anxo, tes a palabra. Sí, a ver, vos cambiastes unha moción, creo que metistes unha moción por urxencia hai 2 meses e tal, e aquí non pasou nada, non se fixo esta algarabía por cambiar unha moción e metela por urxencia, non? A min pareceme que esta moción é urxente e dabondo como para metela neste pleno e deixar os temas que tiñamos pensado de melloras do arquivo para máis adiante. Di vostede que as sinaturas non son da Rúa Areal, pero que non teñen que serlo. Teñen que ser sinaturas de veciños de Lalín. É o que se aprobou neste pleno. Pero como que non vale para nada? O que se aproba aquí, Avelino, non vale para nada. Non, pero pregunto a vostede, o que se aproba aquí non vale para nada. É dicir, aquí aprobas unha cousa e vostede despois interpreta o que quere. Porque Avelino do que estamos falando. Hai un rato vostede decía, sabe o que vale? Que vayan uns veciños ao seu despacho para pedir que se lle poña prezo ás piscinas. Eso sí que vale, non? O que establecemos aquí, o mecanismo para a participación cidadá que establecemos aquí, que a xente, ese non vale. O que vale é visitalo a vostede e entón podemos subir o prezo das piscinas. Eso chámase clientelismo. Nos o que pretendemos é, se non hai un regulamento, aceptamos que non hai un regulamento mal feito e o que pretendemos é facelo ben. E nada máis. Remataches, Sanxo. Sí, gracias. Bueno, a verdade é que despois de toda esta trifulca, como ben dice, o noso portavoz aceptamos a moción, cada un no seu tempo de intervención pois utiliza os argumentos que estime que cada un ten, pero bueno, de verdade, señores do PSOE, sexan serios, porque a urxencia non debería ser tal, cando tamén xa yo acaba de recordar Avelino que esta moción vostedes aprobaron no seu día, e o seu día hai moito tempo atrás, foi en outubro do 2015. Desde aí quedou aprobada, non a traduciron. Tiveron 4 anos do seu mandato para levála á práctica e que se virsen resultados, e non foi o caso. Chega agora, traen agora por urxencia para aprobala, resulta que neses 9 anos non se pideu ningunha moción cidadana. Non será porque non tiveran motivos, non tiveran cuestións que tiveran que vir por urxencia. Sorprende bastante. Entonces, bueno, pois, activar un mecanismo que ao longo de 9 anos non se levou a cabo, non se empregou, pois sorprende bastante. Falan vostedes tamén de crear un Consello Social, un valedor do cidadá ou un regulamento, en algún momento poderon mencionalo, non sei, o de participación cidadá, pero, bueno, hoxe non o mencionaron, pero pode que estexe tamén nas súas cabezas. Saben que non se fixo nada. Insisto, en eses 4 anos non se fixo absolutamente nada. Estaba claro que para os veciños sí, porque o demandan, entonces ustedes súbense, pero que a prioridade para o seu grupo de goberno, pois nos seus 4 anos que tiveron, pois non foi. Se querían sacala adiante, hai escasamente 2 semanas tivemos unha xunta de portavoces, non sei se ao resto dos grupos. A nós, Partido Popular, non nos comentaron, nin tampouco se tratou como tal. Tratouse o tema desa moción que estaba aí presentada, pero non se chegou a concretar en nada. Entonces, de verdade, se queren sacar as cousas adiante, pois hai mecanismos. Correspóndese que a realidade que tratouse. Perdón, Rafa, sí que se tratouse a moción que estaba presentada e vos interesastes. Correcto. E o Bloque Nacionalista tamén se ten interesado que pasaba, pero non se tratou en ningún momento que se iba a traer esta moción como tal ao pleno. É ao que me refiro. Votemos a favor, en contra ou a abstención. Vostedes mismos, José Antonio Varela, dixo que era unha boa moción no seu día, que era unha boa moción e que era apoiable, que faltaba un regulamento. Vale, damos vos a razón, pagamos o regulamento, pero non é o que estades dicindo
pero son cousas diferentes. Unha cuestión... O lunes temos constancia oficial de que esa moción non ven aquí. E a nos parece lo suficientemente grave, o lunes da outra semana que se convocan as comisións e xa visto que non estamos. No, o miércoles da outra semana. No, Avelino, o lunes cando nos vimos a estas comisións. O lunes cando nos vimos a estas comisións, eu pregúntolle a Paz e o señor alcalde por que non se fala da moción nas comisións. Pero, e é cando nós temos constancia. Anxo, nese momento, ti tes toda a liberdade para preguntar, pero é que non viña ás comisións e a pleno xa era sabido desde o momento en que estaban convocadas. Non é cuestión... Bueno, que non. Aquí estamos tratando unha urxencia e que... Aquí estamos ahora, a cuestión deste debate é a urxencia. A urxencia é a que estamos valorando que non debe existir tan... Todos estábamos de acordo en que a moción era urxente. E ahora todos estamos de acordo en que debemos aprobar inmediatamente un regulamento. Bueno, queda claro que hai que ser serios e que a urxencia que... Bueno... Non somos serios, por eso plantexamos isto de maneira constructiva e por eso en todo momento non decimos porque non ven ou non queremos facer sangue deste tema, porque queremos é dar unha solución a estes vecinos, porque a merecen eles e calquera. Eu non sei se o que van a presentar eles ou mañana van a presentar a outros vecinos unha cousa que non me guste, pero se se aproba aquí teñen todo o dereito do mundo. Perdón, só unha consideración. Eu pido un pouco de orden no pleno, xa que é distópico que non está resto, pero digo que, por exemplo, ahora Anxo estaba falando, que me parece moi interesante o que digo, está sin micro, entón non se recolle, e eu pido un pouco de orden no pleno. A dentro non se recolle nas próximas horas, está sin micro. Nada, vamos a pasar a votar. Vamos a pasar a votar. Vaya. Pero vamos a ver, o voto é personal, non ten por que ser inducido. Claro. Venga. Está rematado este punto. Vamos a pasar ao seguinte punto, que é a moción do BNG relativa ao... Queda rexeitada, sí. Moción do Bloque relativa ao proxecto dunha macrofactoría de pasta de celulosa de Altri en Palas de Rei. A quen lle dou a palabra? Quen vai a intervir? Paco, tes a palabra. Bueno, eu visto o concepto que tedes para o que valen os plenos, cando decides textualmente, é expresión ou unha instancia política que non significa nada máis, pois eu, de verdade, se os plenos tedes ese concepto, pois reafírmome que o que utilizades en termos políticos, cuidado, é a vosa maioría absoluta, amplísima, como unha ditadura. Visto isto, pois os que creemos que os plenos valen para outras cousas e que, desde logo, se un pleno, un acordo non é vinculante, pois que cousas vamos debater aquí? Ou nada, presentamos despois de querer chegar a un consenso, evidentemente. Que pasou? Oh, Dios, Paz, eu de verdade. No, pero estabas. Como fixeches aquí, Albert? Pero son 5 ou son 3? Estabas con micro, Paco. Pa, son 5, joder, non andes contrapalladas. Pero canto levabas? Venga, non, son generosa. Aí tes outra vez os 5. Xa tiñas ao principio, Ah, non sei. Sí. Sí, pois non repito. Foi ahora aquí un cambio... Non pasa nada.
Ben, pois presentamos, eso, decía que quixemos chegar a un consenso, non foi posible e, polo tanto, trouxemos esta moción aquí. E queremos, porque, ademais, obviamente, pois vivimos nun concello, nunha comarca, con unha vocación moi grande, non? Das máis importantes do país, en tradición agorgandeira, con as áreas, sendo unha das áreas de maior importancia leiteira do Estado, tanto en calidade como en produción e, obviamente, para un sector estratégico e tamén para o conxunto da poboación, xa como un tema de país para nós importante, pero tamén algo que nos afecta, porque parece que non se quere ver así pois a este concello en concreto. Ben, estamos falando dun macrocomplexo industrial de celulosa, famoso Altri, que aspira escandalosamente a optar a unhas axudas públicas. E por qué? Fundamentalmente pola súa tecnoloxía industrial altamente contaminante, non? Como BNG facemos xa a primeira reflexión, non? Que unha multinacional como Altri, eso sí, con participación doutra empresa como é Grenalia, onde unha dos seus altos cargos foi conselleira de vostedes na Xunta, eso xa empeza a fiar todo, non? Para entenderse, resulta que unha multinacional de Portugal prohíbenlle este bombazo medioambiental facelo en Portugal. Entón, claro, como un proxecto cun modelo puramente colonial e depredador, pois, evidentemente, onde pensan unha vez máis colocar o que é esta macroindustria? Pois neste país, e para iso hai sempre quen apoie, que se chama o Partido Popular. Nós, desde logo, estamos en contra, non por industrializar o noso país, que creemos que, ademais, Galiza é un país que está falto de industria, senón, desde logo, porque vemos que é unha industria que vai traer moitísimos máis perxuízos que beneficios, non? Estamos vendo que, ademais, nos enganaron clarísimamente, non? Porque se tramitou durante 2 anos publicitándose que iba a ser unha factoría circular de fibras téxtiles e finalmente soubemos que o objetivo principal vai ser a produción de celulosa soluble, co que isto significa. E significa o seguinte para nós, por iso nós non queremos apoiar este modelo. Terá un impacto ambiental enorme polas dimensións obviamente gigantescas da factoría, terá un impacto ambiental crítico nunha zona que foi proposta a ampliación da rede Natura 2000, as emisións de gases, como dixen, non só van a afectar outras comarcas, senón directamente a Lalín, vai afectar, obviamente, polo enorme consumo de auga que vai ter, condicionará dunha maneira decisiva a política forestal. Estamos falando que vai ser unha eucaliptalización brutal do noso país, co conseguinte problema para o noso agro. Para nós, evidentemente, vostedes falaban ao principio dunha morea de postos de traballo, 2.500, agora xa quedan en o que van dicindo en 500, e de cada vez que vostedes anuncian un proxecto ligado a postos de traballo, ningunha 10ª parte deles se cumple, non? E, polo tanto, estamos vendo, para que se entenda que é como ENCE, pero para que a xente o entenda 10 veces máis en extensión, 3 veces máis en produción. O que significa, obviamente, un espolio, baixo precio da madeira, monocultivo do eucalipto, que eso significa, e, polo tanto, vemos o Partido Popular que actúa como comercial dunha multinacional, insisto, que no seu país non o fai porque o ten prohibido, coas consecuencias que todos sabemos. E, polo tanto, entendemos que é moi importante que, como fixeron moitísimos concellos afectados, pois nos poñamos do lado da xente e, desde logo, pensemos no futuro da xente. Chegache, sí. A quen lle paso a palabra? Alba. Tes a palabra. Sí, non? Bueno, hai días nos que aún lle dá vergonza sentar neste salón de plenos, porque a verdade é que vostedes fan que isto non sexa serio, nin sequera son capaces de termar das súas propias palabras.
En todo caso, vou coa moción do BNG. O proxecto da empresa Green Fiber para instalar unha planta de produción integrada de pulpa e fibra celulósica en Palas de Rei, en Lugo, está a ocupar boa parte do debate público nas últimas semanas, nos últimos tempos, máis ben. Eu entendo a preocupación de moita xente ante as publicacións e ante as informacións que nos van chegando de moitas e diversas partes, porque, bueno, vivimos neste mundo nos que nos chegan moita información e de moitos sitios. E boa parte de todo isto que se está xerando, de todo este ruido, é culpa do Partido Popular, e é culpa polo oscurantismo, polos datos que van cambiando, polos datos que non concordan, etc. etc. Comezouse no seu día a falar dun proxecto no que se dicía que iba a haber máis de 2.000 postos de traballo e resulta que despois nada ten que ver con isto. Un erro, xa comezamos mal. Foron outros os datos que foron cambiando ao longo deste tempo ata chegar á celulosa da que xa se fala na actualidade, que en tamaño e envergadura non ten moito que ver co que se plantexaba nun principio. Certamente, preocúpanos a información que está a sair, preocúpanos tamén comprometer o estado da auga, por exemplo, Porto de Mouros, que ten xa un estado da calidade da auga moi delicado. Vemos incluso informes contradictorios, onde fai uns anos os informes que saían con ENCE dicía que xa non collían Galicia ningunha outra industria deste tipo, pois parece que agora saen outros que din que agora sí. Logo está a problemática que comentaba tamén o voceiro do BNG da eucaliptización ou da plantación masiva de eucaliptos, que eu creo que isto ben se podería atallar prolongando a actual moratoria que vence dentro de un ano e pico, se non lembro mal, decembro do 2025, e incluso impulsando a inspección. Eu teño que dicir, teño que deixar claro que eu confío nas directivas europeas, porque senón é que excuso estar aquí. Entonces, confío nas directivas europeas de saúde e medio ambiente. Eu estou segura de que non se van a dar fondos europeos a proxectos que perxudiquen o noso medio ambiente. Se Green Fiber quixera instalarse en Palas de Rei, teria que demostrar que non causaría un dano significativo ao medio ambiente e que a súa actividade non afectaría a saúde das persoas. E parece, coa información que se manexa actualmente, que non é moi factible. En todo caso, a Xunta ten que dar toda a información de que dispón e ten a pelota en riba do seu teito. Nós, co sentir da veciñanza, coa información que temos a día de hoxe, temos que deixar claro que non podemos apoiar este proxecto e, evidentemente, sí que vamos a votar a favor da moción do Bloque Nacionalista Galego. Por parte de Compromiso, vai intervir Rafa. Tes a palabra, Rafa. Empezo tamén polo final dicindo que imos votar a favor da moción dos compañeiros do BNG e tamén vou intentar ter unha intervención sen querer molestar a algún partido político que parece que non quere ter nada que ver con isto e eu a mellor podía demostrar que un pouco sí, pero para qué? Para qué? Porque digo, hai poderes fácticos aquí bastante importantes que son de todo signo e que se están movendo nas máis altas esferas incluso para intentar que se cambie normativa para que isto vaya para adiante, que algúns deles me dixeron isto está decidido, vai para adiante. E entón, como dirían en aquel famoso programa de televisión que era un concurso como isto, hasta aí podo ler. Miren, a mí non me gusta moito en este tipo de debates os debates que eu chamo respetuosamente de taberna. Eu non son nin biólogo, nin son enxeñeiro agrogandeiro ou agroforestal como para poder facer afirmacións rotundas. Eu quero creer que hai técnicos na Xunta de Galicia, no Estado e na Unión Europea suficientemente solventes como para decir se as características desta empresa que se quere instalar sobre todo no Concello de Palas de Rei, cumple cos requisitos medioambientais necesarios para poder facelo. Sí que estiven lendo ao respecto bastante, estive con un par de charlas dos propios científicos que conforman a plataforma que estiveron explicando, aquí unha no casino de Lalín. Sempre me poño nervioso cando escoito a xente que fala encantada de coñecerse a si mesma e que falan para si mesmos en vez de falar para quenes están ali diante intentando entender o que lles están dicindo. É un defecto que hai bastante na nosa sociedade. Por certo, en aquela charla tamén había unha persona de Palas de Rei que sí que me encantou a súa exposición porque sí que era unha persona que estaba realmente preocupada pola contorna na que viviu toda a vida ela, a súa familia e a súa xente querida. Iso sí que me merece todo o respeto. Tamén, cando leo informacións de que, ao mellor, a cantidade
absolutamente desproporcionada de caudal de río que vai ser utilizado todos os días e que as temperaturas da agua que poden chegar a medrar en 3 grados máis, podendo afectar a flora e a fauna, pois son cousas que me preocupan. Me preocupa o estado da Ulloa, me preocupa que todo o que haxa en suspensión no aire pode afectar tamén a comarca do Deza. Preocúpame tamén, como non pode ser outro xeito, a Ría da Arousa, pero creo que os técnicos teñen que facer o seu traballo e demostrar científicamente se isto é posible que non. Que quen lles fala na súa modestia e representando o seu grupo, o que quere dicir que non ten moi boa pinta. E estou agardando a ver que di o Partido Popular despois do seu nivel de sapiencia en esta cuestión relacionada, por exemplo, con outros proxectos como o Raxo. Remataches. Vai a intervir Adelino Souto por parte do Partido Popular. Ben, pois seguimos un pouco máis co ruido político. Hoxe o Bloque Nacionalista Galego pretende que neste pleno, que os concelleiros de Lalín somos ben coñecidos por sernos expertos en biólogos e coñecementos do medio ambiente, pois que nos posicionemos a favor de Altri ou en contra antes que aos técnicos de medio ambiente, antes que se saquen os diferentes permisos sectoriales medioambientales. Mire, nós non nos vamos a posicionar nin a favor nin en contra de Altri. Por unha vez conducido co Partido Socialista hoxe, que di que confía nas directrices medioambientais e confía nos técnicos. Nós tamén. E vamos a esperar. Si Altri non cumpre, nós estaremos en contra. Si Altri cumpre, nós estaremos a favor. Nós non nos vamos a posicionar nin a favor nin en contra como fan vostedes. O que si lles digo é que nos vamos a posicionar en contra da súa manipulación. Mire, o Bloque Nacionalista Galego non deixa de manipular. Mire, saliu o proxecto de exposición pública, para a xente que nos escoita, 8.500 páxinas de proxecto, con fórmulas, con problemas matemáticos. En menos de 48 horas, sobre o que xa dixo que era malo, malísimo. Son vostedes uns cracks. En menos de 48 horas, 8.500 páxinas de proxecto. Falan vostedes de que van a eucaliptizar Galicia. Mire, sabe cantos metros cúbicos de madeira se producen en Galicia? Preto de 6 millóns de metros cúbicos se producen en Galicia. Sabe cantos se van fora de Galicia sin crear valor engadido aquí en Galicia? Moito máis da metade do que se produce. E, por suposto, moitísimo máis do que vai a consumir Altri. Fala de que é unha macrocelulosa vostede máis grande que a ENCE. Mentíndolle a xente. É máis grande en extensión, porque vai destinar 253 hectáreas a cintos verdes e a sitios de protección, pero non para instalar a fábrica. Sabe canto produce ENCE, toneladas de papel produce o ano ENCE? 500.000 toneladas ao ano de pasta de papel. É dicir, un 25% máis do que vai a producir Altri na súa fase final. E o colmo dos colmos é que digan que vostedes non coñecían o proxecto. Mire, voulle dicir, Economía Digital 18 de outubro de 2022. Altri, la pastera que sí le gusta al BNG. El Progreso 2 de febrero de 2022. El alcalde del Foz, de PSOE, reivindica que Altri se ubique en la Mariña. Economía Digital 16 de febrero de 2022. Altri plantea construir 2 fábricas en Galicia, unha de pasta e outra de fibra téxtil. Podo seguir. Diario de Pontevedra 22 de febrero de 2022. Dobre apuesta de Altri, unha planta de 200 toneladas de pastera anual e Liocel. Isto coñecíano vostedes, e hasta un alcalde, o exalcalde de Ribadeo, lle mandou unha carta ao expresidente da Xunta do BNG pedíndolle Altri para o seu concello. Como sempre, están mentindo cos datos. Se me podes dar un para concluir. 2 minutiños. Sí. Non teño micrófono. Sí, tes. Como decía, nós non estamos nin a favor nin en contra de Altri. Si estamos en contra da súa manipulación. Entón, vamos a esperar a que os técnicos e as directrices medioambientales, que hai que recordar que as directrices medioambientales de Galicia, de España e de Europa son as máis restrictivas do mundo, porque as directrices que temos nós medioambientais son as máis restrictivas do mundo. Vamos a esperar a que informen e a que nos digan a xente que sabe, non aquí os políticos facendo ruido, se cumpre ou non cumpre. E eu remato facendo unha reflexión. Se cerramos os ollos, cerramos todos os ollos 2 minutos e botamos a vista ao pasado e botamos a vista ao que nos ofrece o BNG é sempre o do non.
ou non aos avances. Hai que recordar a AP9, que era unha navallada a Galicia, e agora víamos como nos enchían pancartas prometéndonos unhas rebaixas. Por certo, esas pancartas deberon marchar canda as rebaixas, porque non soupemos máis nada delas. Son vostedes, os do BNG, os que se poñen a favor por un ecoloxismo radical de sofá, poñense a favor do lobo en vez de a favor das vacas. Vostedes, os do BNG, son os que votan en Europa, non votan sí a flexibilizar a PAC, que tanto están pedindo os gandeiros e que lle siguen metendo máis normativa medioambiental. E vostedes sempre ofrecen e sempre propoñen esa Galicia atrasada. Miren, e remato con isto. Ustedes soñan con esa Galicia do pasado en taparrabos e as vacas pacendo polas cunetas. Pero a día de hoxe, Galicia é moderna, Galicia avanza, Galicia quérese industrializar e as vacas xa lle calculamos ata a materia seca que comen por día. Así que recoméndolle que avancen ca xente e que avancen con Galicia. Moi ben, Abelino. Turno de intervención para Paco. Paco. Bueno, eu respecto á intervención de Abelino dicir o seguinte, non? Menos mal que non estades a favor. Menos mal, porque a túa argumentación foi toda defender a Altri. E cando decimos que vostedes actúan como auténticos comerciais desta multinacional, con cargos de vostedes do Partido Popular, de socios, é máis que evidente a quen teñen de prioritario, non son os intereses deste país. Eu supoño que o de taparrabos, que queremos que a xente ande en taparrabos, a única forma de que ande en taparrabos será desde logo a súa política e que desde logo sigan arruinando este concello e que sigan arruinando este país. Porque, mire, nós non imos apoiar nin apostar modelos depredadores nin coloniais que, como vostedes teñen a este país, ao servicio de multinacionais, que, insisto, no seu país, como é Portugal, non llo deixan facer. E aquí teñen un socio que se chama Partido Popular, que é quen lle permite, desde logo, como uns auténticos desertores do arado, non nos veñan dar leccións a meter o que noutros países non queren. Por lo tanto, mire, nos, claro, que vostede me diga que o BNG en 2 días leu 8.000 páxinas, pois, bueno, non o nego. Vostede, hoxe, no pleno, tiña 6 páxinas para ler e nin leu nin 6. Por lo tanto, pois, creo que hai unha gran diferencia. Nos gustanos ler e supoño que non será algo criticable. Mire, nos, o que é unha bomba ambiental, no corazón do noso país non o imos apoiar nunca. Mentir a xente non o imos apoiar nunca. Poñenos o servicio espurio de multinacionais non o imos apoiar nunca. Vostedes están a ese servicio, non lles importa a xente para nada. Mentiron e despois, claro, ora o que farán o de sempre, por meter os postos de traballo a certa xente. Mira, fulanito, aquí vamos crear 200 postos de traballo, vide xa pola sede do PP que xa vos imos facendo listado. Depois, claro, non se cumple ni moito menos. Que digas que celulosa, ADENCE, perdón, é máis grande que isto, é ser un mentiroso ou un ignorante funcional. Un mentiroso ou un ignorante funcional, que é aínda moito máis grave. Mire, os técnicos da Xunta, permítame, os técnicos da Xunta, cantos proxectos informaron favorablemente que o Tribunal Superior os chimpou e ora están paralizados? Douche uns minutos, Paco. Remataches. Bueno, pois para pechar, decirlles que nós confiamos plenamente nas ferramentas de control que teñen para este tema as distintas administracións. E non é así. Os técnicos de medio ambiente, sí que os técnicos de medio ambiente dámoslle total credibilidade aos mecanismos e ao que están facendo e considerámoslos totalmente solventes e nos lo están demostrando día a día aos concellos.
Sí que nos lo están demostrando, sí que nos lo están demostrando. Eles infórmanos se se cumpre ou non se cumpren os parámetros normativos que están establecidos e que marca a legislación tanto europea como a española. A verdade que non entendemos que Europa, que apreta tanto aos gandeiros, pois que vai a permitir aprobar unha financiación se ese proxecto non ten todas as garantías. Temos totalmente a tranquilidade. Entonces, esperemos, démoslle tempo. A nosa posición non é favorable á planta de Altri, únicamente é de respeto ao traballo que están facendo os técnicos da Xunta e os organismos tanto de control europeo como que os que se están pronunciando neste tema. Neste momento nin estamos, como dixo Avelino, non estamos nin a favor nin estamos en contra. Mentras non teñamos toda a documentación que poidamos examinar, non nos vamos a pronunciar ni nos vamos a posicionar. Estamos en contra, como decía ben o noso portavoz, que estamos en contra da manipulación que o BNG está facendo desto e da maneira que o está pretendendo levar e que o está dándolle moito bombo. Entón, por esta razón, nós vamos a votar en contra desta moción. Xa o anticipamos, xa o anticipou Avelino. Bueno, vamos a votar. Non estamos porque non temos documentación que valorar de momento. Que conste que en ese senso. Vostede non vai a votar, Rafa? Moi ben. Escoitamos. Votos emitidos 20, si non 11, si 9, 11 non, ningunha abstención. Queda rexeitada. Pasamos ao último punto, que é rogos e preguntas. Por parte do BNG. A ver, que che dou... Sí. Sí. Sí, unha primeira pregunta é porque o ano pasado xa non se fixo e este ano entendo que tampouco se vai facer o que a gala do deporte. É unha pregunta que me gustaría que me contestaran. Depois, outra pregunta é os asesores do Concello, os que pagamos con todos os cartos públicos, poden facer traballos para os que non están especificados na súa nómina, no seu contrato? No caso de que, evidentemente, non sexa así, que pasaría se facendo estes traballos tiveran un accidente laboral? Gustaríame que estas preguntas se contestaran tamén. Depois, varias familias, como vostedes din agora, se dirixiron a nós para denunciar unha situación que nos parece moi grave, que é que nas súas vivendas aparecen persoas censadas que nin coñecen, nin que nunca viviron ali, nin nada polo estilo. Que cando se personan no Concello para pedir explicacións, porque non nos esquezamos que o propietario sempre ten que asinar ese documento, se lles nega dita información aludindo á Lei de Protección de Datos. Paréceme un tema especialmente grave que se está producindo en Lalín e que, desde logo, queremos explicacións. Facémolo a través desta pregunta para que o contesten, pero, desde logo, un tema que queremos tratar en xunta de voceiros e que, se non, traeremos ao pleno. Porque estamos vendo que detrás disto
pode haber cousas moi serias e que vostedes, desde logo, ou están permitindo que se produzan ou se teñen descoñecemento, que dubidamos moito, pois ainda non sei que será máis grave, pero desde logo que non pode ser é que aos propietarios que lle aparece xente censada nos seus domicilios teñan unha indefensión e ainda teñan que pasar moitísimas dificultades para poder solventar esa situación, porque incluso lle pode afectar, como pode ser para axudas, etcétera, etcétera, como ben sabe. Por lo tanto, pido moita rigurosidade nese tema, porque creo que sabemos do que estamos falando e o que conleva. Por lo tanto, quero saber de primeira man a información e, segundo, tamén nos gustaría o BNG que na próxima xunta de voceiros se tratara este tema. Nada máis, Paco. A quen lle dou a palabra? Queres intervir ti tamén, Ariana? Tes a palabra, Ariana. Ben, nas novas de onte apareceu que dende o Concello de Lalín se vai patrocinar un concurso de beleza. Entón, eu quero saber canto diñeiro, dende o BNG, queremos saber canto diñeiro se asigna a esta fin e ningún. Perfecto, moi ben. Que se hai versión masculina deste concurso de beleza é dado, sí. Sí, perfecto. En Lalín vai haber versión masculina desta... Vale. Hai unha proba de oratoria nese concurso, entendo, por as novas que apareceron. A miña pregunta é se hai unha oradora brillante que se presente e non axuste o seu físico aos cánones de beleza actual e agora mesmo... É ajeno ao Concello, Vale, eu quería Ariana. acabar... Bueno, o logo do Concello aparece no cartaz. Vale. Etiquetáronvos nas redes sociais e desetiquetástesvos. Informadesvos de quen organiza este tipo de concursos. Esa é a pregunta. Esa dadela contestado ou non estades tan afanadas para contestala? Bueno, estades informados de quen organiza este concurso? Sí? Karen. Claro, non tedes que contestar agora porque igual se mete a pata. Sí. Bueno, usted, Ariana, fai as preguntas que consideres e respondemos. Perdón, depois xa. E cal é o problema? Estou preguntando. Venga, continúa, Ariana. Tes algunha... Repito, se hai unha oradora brillante que non cumpre os cánones de beleza actual, ten posibilidades de gañar este concurso, para que lle preguntedes aos organizadores, da miña parte. Remataches, Ariana. A ti faiche gracia, pero está claro que non estades informados de quen organiza este Ariana, concurso. daremos contestación ao que preguntades, non te preocupes. Tes algunha preguntiña máis? Non. Bueno, xa se darán a resposta oportuna. Por parte do SOE, Bego, vamos a... Bego. Na programación que se lle pasa a todos os vecinos de Lalín non é unha programación cultural, é unha programación de eventos que se realizan no Concello. Xa o aclarei máis dunha vez. Sean deportivos, sean sociales, sean actividades no rural, para maiores, para... Venga, rematastes bloque por parte do Partido Socialista. Metédelas por escrito. Vale. Rafa, tes a palabra. Pois eu sinto que non haxa concurso de beleza masculino en Lalín, porque aquí no pleno podería haber varios consellos laborales, incluso algún asesor. Bueno, dito iso, viñeron un grupo de veciños a falar con nós tamén, preocupados pola RPT, e que nos dixeron que eles que facían seguimento... Preocupados? Pola RPT. E que facían seguimento electoral en moito tempo das cousas que se prometían e se falaban nos plenos, e que decían que a RPT que xa iba a estar aprobada no anterior mandato con toda a solvencia.
Digo eu para decirlle a este grupo de veciños interesados na cuestión da RPT si teñen máis ou menos unha cronograma de cando vai poder estar todo a orden do día en este tema. E nada máis, moitas gracias. Por parte de Compromiso, algunha outra intervención? Non. Bueno, pois entonces damos por rematado o pleno. Recordarvos, como xa falamos en Xunta de Portavoces, a data do pleno de